Sae para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte galego. Sae aí e móvete. Está sendo unha competición moi dura. Exixe constancia, disciplina, fortaleza mental e non permite baixar a garda en ningún momento. Xamais tiveramos un adversario como este. Freounos en seco, obrigounos a reinventarnos e silenciou as bancadas. Todas as dificultades, o Deporte Federado Galego nunca tirou a toalla ante a pandemia. A base de esforzo, sacrificio e unidade, conseguimos sair adiante ata alcanzar esta nova normalidade. Sigamos intentando superarnos a nós mesmos, ser mellores con nosos rivais, traballar coa base, dar pasos cara a igualdade. Sigamos sendo fortes co deporte, iso sí, sempre con sentidiño. Nos tempos da COVID, somos paixón e resiliencia. Somos o Deporte Federado Galego. Si te encuentras frente al silencio, pronto te darás cuenta de todo, de todo. Y quizá hayas andado el camino ya. Cuando mires atrás, estás atrapado en las sombras. Aguarda, aguarda. De lodo crecen las flores más altas, más altas. Si estás atrapado en las sombras, avanza, avanza. Pronto te darás cuenta de todo, de nada. En cuanto puedas. Camina a Galicia. Saiamos disto con sentidiño. Cando fagas deporte, aumenta a distancia de seguridade canto máis rápido vayas. Procura non tocar mobiliario urbano nin compartir material deportivo. Segue as recomendacións sanitarias e ten sentidiño. Infórmate en coronavirus.sergas.gal Ou no 900 400 116. Xunta de Galicia. Sae para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte,
Cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte Galego. Sae aí e móvete. Non a violencia física nin psicolóxica, non a violencia económica nin a sexual, non os abusos sexuais, non o acoso sexual, non a trata de mulleres e nenas explotadas sexualmente, non o maltrato, non o maltratador, non o machismo, porque fronte á violencia de xénero só cabe unha resposta, sen ningún xénero de dúbida. Non. Ola, moi bons días a todas e todos. Benvidos a este Campeonato Galego Infantil Cadete. Benvidos a Caldas de Reis, a Piscina Antía García Silva. Bos días, Gabri, que tal? Bos días, Rubén. Como estamos? Bueno, pois eu con moitísimas ganas de ver este Campeonato Galego. Hoxe hai aquí 11 clubes, hai aquí 160 deportistas. E bueno, creo que vamos a ver cousas moi interesantes, non? Primeiro, seguramente pois un pouco a pelexa pola clasificación, o Sisca intratable outros anos, veremos se o Sal, o Vilagarcía ou o Estrada andan por aí, e depois tamén vamos estar moi atentos, evidentemente, a todos os nenos, pero tamén a algúns duelos individuais que hoxe pois van nos dar seguramente moitas alegrías, Lidia, Sarai, etcétera, etcétera, non? Eu creo que vai a ser moi divertido. Sí, hemos ter varios duelos individuais, como decías ti, Rubén, moi interesantes, como viñamos vendo outros anos, que son, eu creo que a maxia destes últimos campeonatos que tuvemos a suerte de retransmitir este ano pasado. Bueno, veremos como que nos depara a xornada de hoxe. Sí, comentarlle a toda a xente que nos está seguindo desde as casas ou desde os bares de Caldas, que despois iremos nomeando un a un, que esta competición ten dúas sesións. A primeira da mañá, empezaremos ahora en 5-10 minutiños, estánse reunindo ahora xustamente os delegados de cada club, e pola tarde será unha sesión un poquinho máis light, con dúas probas, dous relevos, que empezará ás 4:30. Recordar tamén a xente que nos está seguindo, son categorías infantil e cadete. Infantil, rapaces e rapazas nacidos no 2011-2010, e cadete 2009 e 2008. Como sempre, agradecer neste caso a Gabi, que veo desde Carballo, Gabi deportista do Sisca, xa conocedes todas e todos, e agradecer tamén, por suposto, a toda a xente que fai posible isto, empezando polo Concello de Caldas e moi especialmente a Barbatana, non? A empresa que nos axuda pois a estar aquí e a montar todo isto. Gabi, se nos permiten, vamos a decir a xente que preparen o cafeciño, que se vayan sentando con calma, nos imos para o posto de comentaristas. Damos un segundo de publicidade e isto empeza xa. Si
en cuanto puedas. Camina a Galicia. Non a violencia física nin psicolóxica, non a violencia económica nin a sexual, non os abusos sexuais, non o acoso sexual, non a trata de mulleres e nenas explotadas sexualmente, non o maltrato, non o maltratador, non o machismo, porque fronte á violencia de xénero só cabe unha resposta, sen ningún xénero de dúbida. Non. Hola de novo desde a piscina municipal Antía García de Caldas de Reis. Benvidos a este campeonato galego infantil cadete 2022. Gabri, casi na normalidad, pero casi. Casi nesta chamada nova normalidade. Esperemos que chegue pronto. Nótase a falta do público sempre, pero bueno, vemos que os rapaces están moi emocionados, xa están todos preparados para competir. Acabou agora o quencemento, veremos a ver este campeonato galego nesta maravillosa piscina, como xa ven sendo noutras ocasións. Pois sí, estas categorías, Gabri, ti que non hai tanto foches aínda cadete, estas categorías vívese moi especialmente este tipo de campeonatos, non? Xa a semana anterior, eses nervios, vemos agora como están aí gritando os deportistas do UMIA, tamén do Sisca. Bueno, é unha semana diferente, non? Campeonato Sí, autonómico, unha semana de emoción, de algo de nervios tamén. Unha semana diferente onde creo que xa en todos os clubes cambian o tipo de entrenamento, xa, bueno, temos os entrenamentos máis preparados de cara a diferentes, a práctica de aspectos técnicos e sobre todo a descarga, debido a que é unha fecha bastante importante para o Salmento galego. Nada máis, esa última semana, eses nervios que se empezan a notar, sobre todo nestas categorías que podíamos chamar categorías base, non? Sí. Nada, veremos a ver como evolucionamos. A cuestión, Gabi, hoxe, bueno, aparte evidentemente, hai un campeonato galego, hai, por suposto, medallas en liza, hai trofeos en liza, evidentemente o que decimos sempre, non? Para nós o máis importante deste deporte pois é justamente que se poida facer estes campeonatos e estas categorías pois os rapaces poidan disfrutar, pero evidentemente isto é un campeonato galego, hai medallas e tamén hai outra cuestión non menor, que é pois conseguir as mínimas para ese campeonato de España que imos celebrar dentro de pouco máis dun mes. Aquí tamén nesta piscina, bueno, entre a piscina, o pabellón e toda a instalación, porque vemos que co volume de xente que imos ter, evidentemente, pois esta é unha piscina humilde, pequena. Claro, comentaba tamén que iso é moi importante o día de hoxe, non só para trofeos, senón tamén a respecto de poder facer marcas mínimas, Gabri. Sí, esas importantes mínimas, non? Para ir aos campeonatos de España, que é un campeonato, se o campeonato galego son emocionantes, os campeonatos nacionais eu creo que ainda son máis, vemos a xente de outros clubes, de outros lugares de España, eu creo que son uns campeonatos que se viven aínda máis, tamén temos moitos máis nervios, pero bueno, veremos dentro deso de menos dun mes nesta piscina ese importantísimo Campeonato de España. Sí. Vemos que, bueno, a competición vai comezar un par de minutiños por riba do acordado. Eu creo que podemos recordar ás persoas que nos están escoitando ahora mesmo, que nos están vendo,
que, como podedes ver nas imaxes da piscina, a primeira proba vai ser a proba de 200 obstáculos, cadete femenino, cadete masculino, que pois consiste simplemente en eso, nadar 8 largos. Vai haber un obstáculo aí no medio, na metade da piscina, 12 metros e medio. Evidentemente, teñen que superalo por debaixo da piscina e despois haberá na mesma proba, pero en 100 metros para a categoría infantil. Despois tenemos o relevo de 4x50 obstáculos, 4 relevistas nadarán 2 largos, tamén pasando por debaixo o obstáculo, e despois empezaremos con outras probas míticas deste deporte, que é 100 combinada, cadete. Tenemos tempo de falar dela. Sí, unha proba que amas ou odias, non? Claro, amas ou odias, ademais, neste caso só temos en categoría cadete, que é como a categoría, bueno, que despois dá paso ás categorías maiores, e xa empezamos vamos ver hoxe os maniquís grandes, que utilizan as categorías absolutas, bueno, esa proba que xa cambia debido a que temos que bucear un total de 15 metros, pero non nos adiantemos. 15 metros. Non nos adiantemos e xa falaremos dela cando toque. Temos moito día por diante. Como sempre, comentarvos a todas as persoas que nos estades seguindo que temos a disposición aí no chat, temos o chat aberto para que podades comentarnos, enviarnos saúdos. Ahora xa comentamos o primeiro. Vamos a... Bueno, isto vai a comezar, Gabri, vamos a ler a primeira serie, se queres, e vamos despois comentando estas cosiñas todas. Comezamos con esta primeira serie cadete femenino. Comezan pola calle 1 Iria Barreiro Matos, do Club Salmento Acuático Laracha. Pola calle 2 vamos ter a Aroa Sequeiro Arnal, do Sisca. Pola calle 3 a Zoila Cabarcos, do Club Acuático Umia. Pola calle 4 temos a Mireia Domínguez, do Club Salmento Arteixo. E por último, na calle 5 temos a Gabriela Pablo García, do Club Acuático Laracha. Bueno, estas rapazas abrirán o campeonato galego, unha gran emoción xa na grada. Intentaremos vos comunicar todo o que pase nesta piscina, xa que debido a, bueno, a crise que estamos tendo do Covid, non podemos, claro, o público que se bota moito en falta non poderá acceder á piscina. Recordamos que ojalá isto sea, que isto pase pronto e que se note xa, digo como deportista, ese calor do público que tanta falta nos fai. E xa temos aí preparadas as rapazas cadetes femenino que van a abrir este campeonato galego. Xa temos preparadas as deportistas do Sal, do Sisca e do Umia. E xa escuitamos aí o novo pitido, o pitido COVID, podemos decir, para quitar a mascarilla. E xa vemos como se están subindo os polletes para, recordamos, executar esta primeira proba de 200 obstáculos. Arranca o campeonato galego. Xa temos aí a deportistas aproximándose, dando paso do primeiro obstáculo. Ese obstáculo que, bueno, temos a curiosidade de que hai diferentes aspectos técnicos para pasalo, ou ben a braza, ou ben a mariposa, que, bueno, máis adiante podemos decir as técnicas adecuadas, non, que temos. Ben, isto empezou, Gabri, isto empezou o Campeonato Galego 2022, acaba de empezar, ca primeira serie, tuve que sair un momento porque non temos as series aínda, estamos falando un pouco de memoria, ahora sí que nos chegan as series por aí. Bueno, vemos nesta categoría cadete, temos a deportistas que naceron en 2009, en 2008, categorías de primeiro e de segundo ano. As mínimas para ir ao Campeonato de España son diferentes neste caso. Sí, temos témolos por aquí.
as mínimas de 200 obstáculos de cadete de primeiro e segundo ano. Son tremendas, non, Gabri? Son tremendas, debido, claro, ao campeonato nacional temos moitísima máis competitividade, lóxicamente por eso é un campeonato nacional. 2.43, 2.44 son mínimas terribles, non? Sí, como dixetes ahora, en cadete de primeiro ano a mínima 2.44, en cadete de segundo ano temos un segundo menos, 2.43. Esa é a marca límite para acudir ao Campeonato de España, que será nesta piscina dentro dun mes. Cando vemos a deportista do Club Sal un poquinho máis adiantada. Temos esta proba, evidentemente, Gabri, é unha proba durísima para deportistas de categoría cadete, non? Sí, unha proba, sobre todo durísima. Eu creo que pos que somos máis velocistas, que, bueno, estamos deseando non facela, pero, bueno, unha proba tamén do salvamento galego, nacional e mundial, que, bueno, por eso destacamos o salvamento, non? Diferentes modalidades. Bueno, aprendemos... Digamos que a proba un pouco na que os nadadores ou a xente de natación que se achega a este deporte, bueno, pois sempre ten así un poquinho máis como fetiche, non? Evidentemente é unha cuestión técnica moi importante, que neste caso baixar e pasar o obstáculo ben, que non é fácil, decir, pasalo é fácil, pero facelo ben, sair rápido non é fácil. E vemos aí como xa no último 50, Gabriela Paulos vai a gañar a serie. Tiña un tempo de 3.03, eu creo que vai a baixar bastante. E gaña esta serie Gabriela Dosal. En segundo lugar, chegar moi empatadas a deportista do Sal, Iria Barreiro, e a deportista do Salvar, Mireia Domínguez. E finalmente rematan esta primeira serie do campeonato as deportistas cadete femenino. Esta primeira serie do día, esta primeira proba de 200 metros obstáculos. Vamos a la coa segunda serie, Gabri. Dalle aí, toda túa. Na segunda serie temos pola calle 1 a Alesia Carvajal do Natación e Salmento a Estrada. Pola calle 3 temos a Claudia Ribeiro do Club Acuático Umia. Pola calle 4 a Julia Varela do Sisca. Pola calle 5 a Martina Regueira do Club Acuático Umia. E pola calle 6 a Mariña Rodríguez do Club Salmento Vila García. Arranca esta segunda serie do 200 obstáculos. Temos xa varios saúdos por aí, Gabri. Temos o primeiro moi especial, grandísimo Manu Regueiro, anda en Suiza outra vez. Unha aperta Manu, o mellor comentarista que deu este país sempre. Tamén manda saúdos ao Sisca Andrea Regia, bravo Gabriel, tamén se manda saúdos a Andrea. E David Varela, un papá do Umia. Moito ánimo a todos os deportistas, especialmente a Umia e Peito, e un saúdo e abrazo para esos comentaristas. Saúdo tamén para todos os papás do Umia. Recordade que temos a disposición o campeonato, aparte de, por suposto, na plataforma de YouTube, nesta plataforma da Federación Galega, témolo disponible en 5 bares de Caldas, no Roquiño, na Rúa Hornos, no Torque Joaquín, na calle Joaquín, no 5J, na calle Campo de la Torre, no Nino, na calle José Salgado, e o Termas tamén na calle Laureano Fuentes, eses 5 bares. Aproveitamos tamén para mandarlle un saludo a toda a xente que está ahora mismo ali, pois tomando cafeciño quente e seguindo esta competición, Gabri. Sí, bueno, recordamos que temos disponible nesta plataforma de YouTube un chat en directo, como tuvemos vendo ahora moitos comentarios, no que nos podedes mandar saúdos, moitos ánimos a estes deportistas, e nós, bueno, intentaremos transmitirlo na medida do posible. Pasan a 1.25 esta serie, ollo, que a 1.25 é para baixar dos 3 minutos, que Gabi sempre decimos que é un poquinho a barreira esta do obstáculo, non, os 3 minutos. A barreira esa psicolóxica que temos, que, bueno, se dá en moitas outras probas, como pode ser a baixada de 1.30, creo eu, en combinada, sí, a baixada de 1 minuto nas 100 aletas,
Bueno, xa temos as deportistas. Sí, está en primeiro lugar vai Julia Varela, que lle faltarían 50 metros, pero bueno, eu creo que van a baixar dos 3 minutos 2:10 agora. Terían que facer un último parcial moi malo para non baixar eses 3 minutos. Recordamos que tiñan todas un tempo de acreditación máis ou menos nesa órbita dos 3:02, 3:03, etcétera, etcétera. E bueno, Gabri, é unha prova que sempre se pon de primeira pola mañá, pero sempre costa moitísimo, non? Sí, sempre a que máis costa para comezar. Pero bueno, a verdade é que mellor eso que eu creo unha prova máis de forza, máis de velocidade, que bueno, xa os poñemos máis á tarde. E nada, xa temos aí estas deportistas chegando. 2:53 gaña Julia, 2 Isca, 2:54 Alexia na pista 1. Ahora chega Mariña con 3:02, tamén as deportistas do Umia, con 3:04 Claudia. E chegaron tamén agora Martina e, neste caso, a deportista do Club Aquático Umia. Moi ben, non está mal para empezar. No, moi ben, a verdade xa vemos. Vamos a anotalo. Interesante de cara ás medallas este 2:53. Sí, xa vemos esas baixadas de marcas persoais que son moi importantes. Eu creo que motiva moito o Rubén. Xa víamos a semana pasada que tuvemos na piscina municipal de Cerceda esa baixada enorme de marcas persoais. Vamos a ler rápidamente esta serie. Na pista vai nadar Carla Costa do Salvamento Vila García, na 2 Irene González do Vila García, 3 Noemí Espada do Vila García, 4 Sara Puñal do Sisca, 5 Raquel Suárez do Sisca, e na 6 vai nadar Catuxa Suárez do Vila García, 4 deportistas do Vila García, 2 deportistas do Sisca, penúltima serie. Vamos a estar moi pendentes dos tempos e dos pasos. E aí vamos a comentar un pouquiño, bueno, tamén un pouquiño cuestións un pouquiño máis técnicas, decir, que é un pouquiño mellor aquí, se sair con moita frecuencia, se sair controlando, se sair respirando cada 2, cada 4. Sí, bueno, eso eu creo que todas, non? É cuestión de cada persoa de ir probando nos entrenamentos. Tamén dá moi importante, e a máis importante, a opinión do noso entrenador, que é o que nos aconsella e nos guía. E bueno, eu creo que, aínda que sexa unha prova moi longa, é unha prova que eu creo que hai que medir moito, non? Por exemplo, neses primeiros 25 metros, a saída, as brazadas de cara ao obstáculo, eu creo que, personalmente, xa as temos medidas, sempre damos o mesmo número de brazadas. E nada, despois temos o pase do obstáculo, moi importante, temos os diferentes pases, como poden ser a braza ou a mariposa. Tamén en piscinas como esta, así un pouco máis altas, podemos facer o pase do obstáculo tocando cos pés abaixo ou non, sí, tampouco. Nesta piscina temos unha profundidade de, bueno, 1,60 m, 1,70 m na metade. Lóxicamente nestas categorías, bueno, supoño que malleiros al estado de Llerín que toquen abaixo, a non ser que os deportistas teñan unha patada de braza espectacular. E iba a comentar, Gabri, que Sara pasou por 1,21. Ollo, porque vai andar cerca desa mínima para o Campeonato de España, se é capaz de aguantar o ritmo, que é moi importante. Sí, temos aí as dúas nadadoras, a Sara e a Raquel Puga do Club Sisca, que van aí moi empatadas, moi perseguidas de cerca por esas fantásticas nadadoras do Vila García, non? Creo que tamén é unha cuna de nadadores o Club Vila García, que veremos que nos deparan nesta serie de obstáculos, non? Sí, un club, bueno, que evidentemente ten un potencial en todas as probas, pero especialmente, como poderemos ver máis adiante tamén, seguro, nesta proba de obstáculos. Pero bueno, neste caso a serie van a gañala, bueno, parece que Raquel apreta un poquinho máis, 2,47 para as dúas, e agora chega con 2,50 Irene do Vila García,
2.47 para Raquel, 2.48 para Sara. Tempo de referencia, este 2.47. Pero é que bueno, Gabri, na última serie, mira o que temos aquí. Na última serie temos marcas acreditadas de 2.41. Vamos a ver esa serie. Lucía Añón vai a dar pola pista un Polo Sal. Carolina Baliño, CNS Estrada, pista 2. Sarai Puga, pista 3. Sisca, Lidia Boy, pista 4. Umia, Catalina Area. Salvamento Villa García, pista 5. E pola 6, Begoña Martínez do Sapo. Bueno, vamos a ver o primeiro duelo da... Xa temos o primeiro duelo dos 5 duelos que imos ter hoxe, non? Moi atentos. Do día, temos atentos. aí a Sarai Eso, polo Club Sisca e a Lidia polo Club Local, polo Club Acuático Umia. Iso, Ten as dúas marcas acreditadas de 2.41. Marcas por debaixo xa da mínima española. Xa 3 segundos por debaixo desa barreira nacional. Que, bueno, estas dúas deportistas verémolas, eu creo, no Campeonato de España. Sí, sin duda. Vai ser un duelo moi interesante, por suposto, co permiso do resto de deportistas. Tamén destaca nesta serie, hai que estar moi pendentes de Catalina Villa García, grandísima nadadora. Pero bueno, ese duelo espectacular. Sarai, Lidia sábeno. Lidia e Sarai son moi amigas, pero bueno, aquí os amigos durante a prova non existen ao final, por suposto. Eu creo que vamos ter que facer unha aposta hoxe, Gabri, lóxicamente eu creo que vas a apostar por Sarai, pero eu vou che dicir unha cousa aquí que non nos escoita nadie agora. Lidia está moi forte e vamos a ver sobre todo como sai no primeiro 100 sempre sai un poquinho máis forte habitualmente Sarai. Lidia vai un poquinho de menos a máis habitualmente. Vamos ver se lle consigue aguantar o ritmo no primeiro 100, porque Lidia está en un final moi potente. Bueno. Sí, podemos aí ver o que contamos a semana pasada desas técnicas de nado nas probas de 200 metros. Nesta prova, tanto nas probas de supersocorrista en categorías maiores, a técnica que podemos ver de nado, non? Eses nados progresivos, nados que se manteñen, ou tamén en algún momento nados tamén regresivos, que as deportistas empezan máis forte e acaban máis lento ao final. Vemos Gabi que pasou Sarai rapidísima por 33. Sí, igual hasta un pelín rápido demais para ese 200. Vemos como Lidia está controlando a situación polo momento, que van a facer un paso 100 espectacular, Gabri. Sí, un paso no que... Por baixo dun 15, no que se vai impoñer Sarai Puga cun tempo 13. de un 13. Wow. Veremos este segundo 100, que é o que nos dará esa campeona galega cadete femenino. Sí, recordar que o récord galego está en 2.26, vai estar difícil que o fagan, pero non imposible. Récord dunha gran nadadora do Salvor, Eva Feijó, habitual seleccionada pola Federación Española. Non? E bueno, vamos aí ao último 50, Gabri. Non se escoita absolutamente nada. Temos que gritar como locos. Último 50 para todas las deportistas. En un 55 pasan. Un gran duelo. Vamos a ver o cambio ahora de Lidia, si ten algo para cambiar. Sarai cambia, hora de marcha. Vemos tamén en terceiro lugar unha pelexa entre Lucía do Sal e Begoña do Sapo. Bueno, vemos como xa nestes últimos 25 metros Lidia alcanza a Sarai. Cambia. Veremos se Lidia logra alcanzar a Sarai, pero bueno, este último paso de obstáculo moi decisivo que Sarai pasa sin tocar a baixo. Ollo o tempo, 2.34, 2.36, impresionante. E o bronce vai ser para Lucía con 2.41. Chegan ahora os deportistas do Salvamento Villa García con 2.44 tamén. Mi madriña. Tempazos. Mi madriña, Gabri. Casi todos por debaixo das mínimas nacionais. Vemos como se abrazan, son super amigas, sabémoslo. Son moi amigas.
Vamos a coller un pouco de aire porque menuda serie acabamos de ver, Gabriel, e isto solo é o principio. Sí, xa temos aí os deportistas preparados, cadete masculino. Vamos a ter tamén máis duelos nesta categoría. Temos aí xa preparada a serie 1. Temos pola pista 1 a Diego Balsa Vigo, do Club Salmento Arteixo. Pola calle 2 a Manuel Mata, do Sisca. Pola calle 3 tamén un compañeiro do Sisca, Kevin Pallas. Pola calle 4 a Nuno Lorenzo, do Club Sasa. E pola calle 5 a Roy Paz, do Club Acuático Umia. Bueno, menudo día nos van a dar Sarai e Lidia, Gabriel. Eu xa vou estar afónico dentro de 15 minutos para variar. Vamos a hablar con esta primeira serie. Cadete masculino. Mientras nos siguen enviando comentarios. África Alberti, Veña Xisca a tope. Luis Rumén, Camaño Verdes, que non sabemos quen é, non conocemos de nada. Mándanos tamén un comentario. Ainda lembro cando os cadetes nadaban 150 obstáculos ou 75 combinada. Moita sorte a todos, saúdos aos comentaristas e gracias por amenizar a xornada. Andrea sigue animando a Sarai. E tamén Jorge Alberti y mis nietos están compitiendo y los quiero ver desde Barcelona. Un saludo a Barcelona. E iso, Gabi, como sempre, mandádnos de onde estades vendo, de onde sea, desde a casa, desde Cuntis, desde Carballo, desde Razo, desde Alemania, desde Venezuela. Sí, tiñemos, bueno, xa temos un espectador a nivel europeo en Suiza, ali preparado, un gran amigo e gran compañero de retransmisión o ano pasado, que, bueno, ojalá o teñamos dentro de pouco comentando este deporte que eu creo que tanto lle apasiona. Facemos o que podemos, non? Facemos o que podemos. Bueno, xa temos aí os deportistas, temos aí o nadador do Sisca, Kevin Pallas, en primeiro lugar, moi perseguido por deportista do Sasa, a Nuno Lorenzo. Bueno, as mínimas para o Campeonato de España, Gabri, bueno, estaba vendo ahora aquí, cousa complicada tamén para cadetes de primeiro ano, é dicir, rapaces nacidos en 2009, a mínima é 2.42, e para rapaces nacidos no 2000, perdón, para rapaces de 2008, 2.42, e para rapaces de 2009, 2.38, acabo de decirlo ao revés, pero supoño que se entendeu. Sí, 2.38 para 2008, 2.42 para 2009, en todo caso son marcas, bueno, hai que nadar, hai que darlle para facer esa marca. E vemos neste caso que o deportista da pista 3 do Sisca vai un poquinho adiantado. Pasan no 150 por 2.14. Teñen todos marca de 3.03. Eu creo que van a baixar desa marca, desa barreira psicolóxica. E Gabi, vamos ver se hoxe hai algún club que poida destronar ao Sisca, non? Nestas categorías, na clasificación final. Sisca que trae unha delegación de 27 deportistas. Bueno, cuns equipos sempre impresionantes, o que falábamos un poquinho ao principio. Vai a ter rivais complicados, o Laracha, o Sal tamén está nunha gran temporada nestas categorías. O CNS está tendo uns equipos moi potentes nesta categoría. 2.59 para Kevin. Xa temos aí a ese primeiro nadador, seguido polo deportista, se non me equivoco, do Sasa, non? Sí. Seguido por Nuno Lorenzo. Nuno Lorenzo con 3.01. Xa empezamos a ver o que decíamos antes, non? Ese romper esa barreira dos 3 minutos que acaba de, bueno, de batir Kevin Pallas, o deportista do Sisca. E xa temos preparados os deportistas da Serie 2. Temos pola calle 1 a Samuel Valdomir do Sisca, pola calle 2 a Iker Gómez do A Estrada, pola calle 3 a Diego Pena do Club Salmento Sada, pola calle 4 a Roy Loureiro do Club Natación Salmento A Estrada e pola calle 5 a Antón López do Club Acuático Pontevedra. Será con esta segunda serie, Gabi. Estaba vendo ahora que temos 123 usuarios, sí, 123 dispositivos están conectados, xente, sabemos que moita máis a que nos están seguindo. Moitas gracias por seguirnos.
E arranca esta segunda serie dos 200 obstáculos, serie que xa arranca moi forte por parte destes deportistas. Veremos como evoluciona esta segunda serie e xa empezamos a ver eses bañadores que decimos os fans, non? Que a veces din que nos fan nadar máis rápido, pero bueno, o bañador, decimos que o bañador non nada solo. Algo fan ese bañadores, ti sabelo ben, que estás aí tamén esa semana previa a ese campeonato galego que creo que vas a arrasar con faz ou sin faz. Vou llevar a levar faz, pero creo que non se vai facer nin falta. Casi nin faz nin aletas, Gabi, polo que escoitei por aí, me están comentando que vai a ser un campeonato moi interesante, ali estaremos para narralo. Recordamos, o fin de semana que ven en Ourense, sesión de mañán, sesión de tarde, tamén o domingo pola mañán, última sesión. Ali estarei con Jaime Magariños, con moitísimos máis protagonistas. Ali teremos tamén todo o día para falar con moita xente deste deporte, técnicos, deportistas, presidentes. Vamos tamén intentar hoxe entrevistar a algúns deportistas. Tamén, por suposto, se chegan representantes do Concello. Bueno, pasan por un 20. Sí, xa temos estos primeiros 100 metros. Bueno, pasaron a un minuto. E teñen tempo de 2.58, vamos, moi por debaixo do tempo acreditado. Moi por debaixo, pero bueno, xa sabemos que os primeiros 100 metros pásanse moito máis rápido debido a, bueno, as forzas que temos, a emoción, a esos nervios que eu creo que a partir dos 100 metros xa os vamos deixando atrás. Digamos que esa emoción, Gabri, tórnase en sufrimento os últimos 50 metros, non? Sí, agora empezan con el tío del mazo, como se diría en ciclismo, non? Ese momento no que a todos nos pasa nos últimos 50 metros que queremos ir, pero os brazos din ata aquí. Ata aquí, perdemos a técnica un poquinho e aí pues todos tiramos de un pouco de corazón esos últimos metros, non? De corazón é do que haxa. Eu creo que, bueno, é moi importante, ainda indo fatigados debido, bueno, a que se nos tiramos, vámoslo a dar todo. Entón, bueno, ese aspecto psicolóxico que temos que batir, non? Guardar esa técnica. Vemos la serie, vai gañar a serie Antón López con 2.50, 2.51 para Roy e para Diego na pista cada 3. Chega agora 2.56 Iker Gómez do CNS, todos por debaixo dos seus tempos. Sí, xa vemos. Samuel Valdomir con 3.05 tamén mellora o seu tempo. Bueno, isto é boa sinal. Xa vemos baixadas importantes duns 7 segundos. Os tempos van a menos, Rubén. Veremos a ver onde acaban estas últimas series. E xa temos aí preparada a serie 4. Temos a serie 3, perdón. Temos pola calle 1 a Nicolás Baños do Club Natación Salmento Estrada, pola calle 2 a Brais Pensado Alberti do Club Salmento Socorrismo Carballo, pola calle 3 a Juan Martín Rodríguez La Fuente do Club Acuático do Salmento Acuático Laracha, pola calle 4 a Josh Cascón do Salmento Vila García, pola calle 5 a Joel García do Club Salmento Socorrismo Carballo e na calle 6 a Diego Rodríguez do Club Acuático Umia. Aí arranca esta terceira serie. Vemos outra cosa técnica importante, Gabri, cando baixamos a pasar o obstáculo, se moi en riba, se 1,5 metro antes, sempre falamos, outro día falamos, importante, pois, pasalo cunha distancia mínima de 1,5 metro para que nos dé tempo a facer ben a baixada, ainda que toquemos no chan, ainda que fagamos patada. E sobre todo nesa salida, como vemos agora, hai moitos deportistas salen xa con esa patada de mariposa moi importante. E pasan por 37, el primeiro de 50, nada mal. Hai un poquinho máis adiantado Brais Pensado do Sisca. Serie moi parella, teñen todos os tempos acreditados entre os 2.48 e os 2.57. Recordamos esas mínimas para poder acudir ao Campeonato de España, 2.42 para deportistas do 2009,
2:38 para deportistas do 2008. Vemos que che mandan moitísimos saludos aí, tes moitos fans. Gabri, un saludo, vaya máquina, comentarista de Carballo. Un saludo para Nico, que está nadando o seu irmán Juan pola pista 3. Veremos, moitas gracias, Nico. Xa temos estes deportistas nos terceiros 50, non? No, 150. Estes 50 metros eu creo que os máis difíciles, peores, non? os máis Mentalmente, difíciles quizáis. psicolóxicamente, porque non quedan nin no medio nin no final. E a cabeciña traballa, non? Entonces, bueno, ese aspecto psicolóxico que eu creo que temos que batir, que, bueno, cos anos din que vai marchando, pero, bueno, algúns aínda carecemos deso. Temos os últimos 50. Vai bastante adiantado Brai, fai un cambio de ritmo ahora. Vamos a ver se Juan do Laracha consigue aguantar ese ritmo. Tamén pega un pequeno cambio de ritmo. Último 25. Todos los deportistas moi parellos. Últimos 25 metros, onde vemos máis adiantado a Brais do Club Sisca cá a Juan do Sal. Nese último obstáculo logra adiantarse un pouco Juan, pero Brais chega en primeiro lugar 2:44. cun tempo de 2:44. Eu creo que segundo foi, neste caso temos que ver a repetición. Termina a acabar moi ben a Joel na pista 5. Sí, moi empatada esa chegada, debido ao que comentábamos antes, ese último pase de obstáculo importantísimo. Xa temos a última serie, a serie que pode ser ou non a decisiva deste podium galego. Temos xa preparados na calle 4 a Álvaro Lavandeira, na serie 4, perdón. Pola calle 1 temos a Álvaro Lavandeira do Club Sisca, pola calle 2 a Iago Lema, tamén do Club Sisca, pola calle 3 a Anxo Touriz, do Club Salmento Vila García, pola calle 4 a Mario Chacón, do Club Salmento Sada, pola calle 5 a Luís Negreira, do Club Salmento Acuático Laracha, e por último na calle 6 a Andrés Carballeda, do Club Natación Salmento a Estrada. Vamos a ver outro dos duelos da xornada entre Anxo Touriz do Vila García e Mario Chacón, por suposto con permiso do resto de deportistas. Vemos como arranca absolutamente desatado Anxo Touriz. Menudo parcial de 15 no primeiro 25. Na pista 1 tamén Álvaro Lavandeira aguanta o ritmo. Álvaro que é do ano 2009, que é de primeiro ano. E vemos destacadísimo Gabriel a Anxo Touriz, 33 no primeiro paso. Pase rapidísimo do deportista do Club Vila García. Vemos como xa se impón nestes segundos 50 metros, pero como sempre decimos, todo pode pasar nestes 175 metros, no, 125 metros 125. que nos quedan. Bueno, pero Anxo leva neste caso unha frecuencia altísima de brazada, está aguantándoa. Por detrás van a pelexar moi duro Álvaro, Mario e Luis. Álvaro do Sisca, Mario Chacón do Sada e Luis do Sal. Un poquinho por detrás veñen tamén Iago do Sisca e Andrés Carballeda do CNS. E bueno, creo que ese euro, esa primeira posición non se lle vai a escapar a Anxo Touriz, que empeza cunha... Bueno, empeza amosando as súas credenciais para hoxe, non? Temos aí xa, aquí vemos... estou eu, veña por todas, é algo absolutamente a tope. Menudos parciales leva. Sí, podemos ver agora mesmo o seu grande potencial nese volteo, no que eu creo que na maioría dos volteos, según tu ben vendo, emprega dúas patadas subacuáticas de mariposa, o que nos pode axudar nunha grande ventaxa nas piscinas, como vemos, de 25 metros. Sí. Está aguantando moi ben. Vai baixar dos 2.30, tiña acreditado 2.35.
Tremendo Anxo Touriz. Veremos esa loita polo segundo e terceiro posto. O segundo posto eu creo que vai ser para Mario Chacón e o terceiro posto 2.29. Chacón segundo con 2.34 e ollo ese bronce que eu creo que tocou o deportista do Sal, Luis Negreira. Vamos ver a repetición agora. Primeiro Anxo Touriz, segundo Mario Chacón e creemos que terceiro. Vemos a repetición aquí no outro pinganillo que tocou un pouquiño antes. Sí, esa terceira praza para Luis Negreira. Cuarto Álvaro Lavandeira. Quinto Andrés Carballeda e chegou o sexto lugar Iago Lema. Espectacular, 2.29, campeón galego. Xa temos aí Evidentemente, sempre falamos de cuestións oficiosas. Pasarán os resultados, iremos lendo os resultados durante o día de hoxe, oficiais. E mentras vamos a seguir xa coa seguinte prova. Cambio de modalidade de 200 a 100 natación con obstáculos. Tamén cambio de categoría. Agora é o turno dos infantiles femeninos. Temos na serie 1 pola calle 2 a Carla Folgar do cruzamento a Estrada. Pola calle 3 a Ane Vicente do cruzamento Vila García. Pola calle 4 a Paula Vilar do cruzamento acuático Laracha. E pola calle 5 tamén unha compañera da Laracha, Shaila Rodríguez. Nuestra primera serie en categoría infantil. Recordamos, son para nenas e nenos nacidos en 2010 e 2011. Nuestra primera serie un poquinho destacada Ane Vicente na pista 3, familia de grandísimos deportistas, por supuesto. Notas se lleven. Y recordamos que esta prueba ahora son 4 largos, 6 metros para categoría infantil femenina. Mientras nos chegan moitos comentarios máis. Dinos Jorge Alberti que o seu neto estaba na pista 2. Tamén nos manda un agradecemento por transmitir e polos comentarios. Facemos o que podemos, verdad, Gabri? Non somos profesionais, pero bueno, igual co tempo, quen sabe, había da moitas voltas. Temos tamén a Inés Barreiro que dá ánimos a Brais. Pitusa tamén lle dá ánimos a Brais en catalán desde Valeña. Un saludo a Valeña. Campeonato internacional con temos xa 150 usuarios que non persoas vendo. E xa remata aí esa primeira serie do natación obstáculos. Un 26. Ane Vicente imponse nesta primeira serie cun tempo de un 26. Temos por aquí Rubén as mínimas nacionais. Si nos vai andar por aí porque neste caso Ane 2011 a mínima é un 27, eu collín un 26, vamos a ver os tempos. Si, recordamos que oficiais. os tempos que, bueno, que comentamos aquí, estamos tomando nós con un crono manual. Quizá non temos a mellor perspectiva para velos, pero bueno, recordamos, como dixetes antes, que diremos os tempos oficiais en canto poidamos. Vamos alá coa segunda serie, vai nadar na pista 2 na pista 1 Sofía Mata do Laracha, pista 2 Gisela Becerra do Laracha, 3 Elena Pena do Cerceda, 4 Lía Parga do Salvar e 5 Daniela Gesto do Cerceda. Segunda serie de 3 que temos nestes 100 obstáculos infantil femenino. Pídese, como sempre, silencio, hora de dar esa salida. E arranca esa segunda serie moi emparellada de momento entre estas deportistas. Saen a por todas, Moi importante, como decíamos antes, a práctica dos pases de obstáculos, que bueno, uns amamos e outros non amamos tanto, por decir así, que bueno, que se cousa que hai que practicar nos entrenos, aínda que a veces eu creo que o deixemos un pouquiño de lado. Temos ese peso do 50, pasan por 41 segundos
Elena Pena do Cerceda. Temos xa aí os resultados do 200 obstáculos cadete femenino. Vamos dalos nun minutiño. Mentras vemos moi destacada a nadadora do Club Natación Cerceda, Elena Pena, moi perseguida agora mesmo pola deportista Sofía Mata do Club Salmento Laracha, que se impón neste último 25. Vemos ese último pase de obstáculo importantísimo. Creo que van baixar as súas marcas, non? Notablemente. Vamos a ver canto toca en un 26. Chegan en primeiro lugar Sofía Mata do Club Sal. En segundo lugar Elena Pena do Club Natación Cerceda. En terceiro lugar Gisela Becerra, tamén compañeira do Sal. Bueno, Gabi, andan por aí, andan en riba das mínimas. Recordamos que esas mínimas para o Campeonato de España é de un 25 para nenas de nacidas 2010, un 27 de 2011, nos tomamos un 26, neste caso a Sofía, un 27 a Gisela e Elena, máis ou menos, depois les daremos vos eses resultados oficiais. E vamos alá coa última serie. Xa temos a serie que nos pode dar a campeoa galega desta prova. Temos pola calle 1 a Lidia Calviño do Club Natación Salmento Estrada, pola calle 2 a Marta Iris do Club Sisca, pola calle 3 a Mariña Copes do Club Salmento Vila García, e pola calle 4 a Ainhoa Saúl do Club Natación Salmento Estrada, e na calle 5 a Lucía García do Club Natación Cerceda. Arranca esta última serie con especial, vamos a mirar con especial interese o que fan as pistas centrais, sempre Mariña pola 3, Ainhoa pola 4, pero moitísima atención a Marta Iris do Sisca, que sae con moita potencia, con moita frecuencia e cun volteo moi bo. Pelexa na pista 2 e na pista 3 por esa primeira posición. Aquí sempre hai, bueno, esas estrategias, ¿no? Hai deportistas que van moito máis rápido na parte do nado, outros deportistas que recuperan esa pérdida nos volteos e tamén no paso de obstáculos. Xa vemos aí destacadas pelexando polo título de campeón galega a Mariña Gores e a Marta Iris do Vila García e do Sisca respectivamente. Vemos xa como Mariña dá o volteo un chisco antes, pero moi emparellado. Vamos ver esta decisión de campeón galega no último pase de obstáculo. Vemos como siguen moi parellas. Menudo final, Gabri, non sei quen vai a gañar. Mariña, Marta, Mariña. Eu creo que gañou Mariña, un 24. Marta con 25, vamos a ver la repetición ahora porque é importante. Xa parece que un segundo por debaixo da mínima nacional. Exacto, vamos ver esa repetición aquí no outro pinganillo. Tamén vamos a dar a terceira posición. Sí, eu creo que tocou en primeiro lugar claramente Mariña. En terceiro lugar chegou na pista 4 Ainhoa Sagún. En cuarto Lidia Calviño. En quinto Lucía García Golán. Vamos vendo que o récord galego é un 16. Mi madriña querida, mi madriña. Super deportista Paula Ferradas Payas do Club Natación Cerceda, nadando ahora polas filas do Club Sisca. Espectacular. Bueno, ese récord deixámoslo para outro día. E vamos a continuar con esta prova de 100 obstáculos categoría masculina, infantil masculina. Temos 4 series. Vamos ler a primeira aí, Gabri. Sí, xa temos pola serie 1 na calle 2 a Hugo García do Club Natación Cerceda, pola calle 2 a Mateo Payas do Club Salmento Socorrismo Carballo, pola calle 4 a Pedro Camaño do Salmento Acuático Laracha e pola calle 5 a Mateo Castelo do Club Salmento Sada. Vamos alá con esta última prova antes do primeiro relevo que nos trae esta mañá de domingo de campeonato galego. Iba a decir mañá soleada, Gabri, pero mirei para atrás e xa cambio de opinión. Empezamos ben, pero creo que
vamos ter un día típico de inverno, pero aquí na piscina temos que decirle aos pais e as nais que estamos moi ben, incluso con un poquinho de calor, por suposto, seguimos compartindo, bueno, pois as medidas que temos que ter a respecto do COVID, mascarilla, sempre, en todo momento, hasta sair á proba. Pois, por suposto, lamentablemente non pode haber público, aínda que, bueno, creo que xa nos diredes aí no chat, se o estades vendo ben, se se ve ben desde a casa tamén. Eu creo tamén, sinceramente, que desde a casa ou desde calquera dos bares, dos 5 bares de Caldas están transmitindo, creo que tamén se pode ver moi ben. Sí, perfecto, grazas tamén ao que dicíamos a semana pasada a RS Pro Video, que están aquí a pé do cañón. Non se ve ni se descoita, pero sempre fan a labor máis importante, estar aí detrás das cámaras, detrás dos micrófonos. Bueno, sin eles nada disto sería posible. Exactamente, aí vamos a ver este paso do 75. Estes deportistas teñen marcado tempos de 1.39, 1.41. Vemos aquí tamén a pista 4 en primeiro lugar a Pedro Camaño, fillo do mitiquísimo Rino, un deportista histórico, un dos primeiros recordmans deste deporte, que ahora non se mete na piscina nin querendo, pero tenemos que animar algún día. Vai gañar Pedro, 1.33. Segundo lugar foi para Mateo Pallas con 1.34. Sen a baixar notablemente os seus tempos. Bueno, destacamos, como dixemos antes, as mínimas nacionais. Temos infantil de primeiro ano 1.27 e infantil de segundo ano 1.25. Vamos ver xa esta segunda serie, a ver que nos deparan. A segunda de 4 xa temos aí preparada. Temos pola calle 1 a Tomás Fernández do Club Sarmento Arteixo, pola calle 2 a Fabián Martínez do Club Sarmento Socorrismo Carballo, pola calle 3 a Unai Queijas do Salvar, pola calle 4 a Manuel Louzao do Natación e Salvamento a Estrada, e pola calle 5 a Nicolás Carballo, tamén do Club Natación Salvamento a Estrada. Temos de referencia ese 1.33 feito por Pedro Camaño. Temos tamén por aquí, acaba de chegar o alcalde de Caldas, depois faremos unha pequeniña entrevista despois dos relevos. Gabri, vamos ver primeiro estas series. Deportistas, maioría nacidos en 2011, deportistas de 10 anos, 11 anos e 12. Vemos como aguantaron todos aí. Saíron todos prácticamente con un pé por diante, outro detrás, aguantaron ese momento de máxima tensión que é entre cando árbitro de preparados e antes do pitido inicial. Sí, como decías antes, son deportistas do ano 2010 e 2011 que, bueno, nestas categorías hai moita diferencia debido a que os deportistas do 2010 teñen un ano máis de entrenamento. Sí. Eso notase moitísimo. Por exemplo, vemos que na serie 4, na última, vamos a ter a 5 deportistas e 4 xa son do 2010. Sí, nesas, bueno, evidentemente as categorías sempre son de 2 en 2 anos. Sí, é certo sempre que hai diferencias, sobre todo tamén evolutivas dentro nos corpos dos rapaces. É difícil establecer a veces unha categoría, digamos, que sexa o máis igualitaria posible. Por que non rapaces de 2012-2013, por que non 2010-2011? Bueno, eso, son as categorías que neste deporte, como noutro moito, están instauradas desde hai moitos anos. Evidentemente, os rapaces que suben de alevín a infantil, pues é unha diferencia brutal, sobre todo nas probas, e xa non digo nada os que suben de infantil a cadete con ese cambio de maniquí, non? É unha locura. Tamén de probas. Vemos como acaba moi ben Unai Queijas en 1.33. Moi segundo perseguido posto por Manuel Louzao, non? Nico Carballo. Sí, por Nico, perdona. Carballo, Manuel chegou agora. Moi ben, 1.33 de referencia. Xa temos por aí
os deportistas da Serie 3, deportistas da penúltima serie. Temos pola calle 1 a Hugo Bordanca do Club Salvamento e Socorrismo Carballo, pola calle 2 a Leonel Marín do Club de Atención Salvamento Estrada, pola calle 3 a Pablo Suárez do Club Salvamento e Socorrismo Carballo, pola calle 4 a Juc Pensado tamén do Sisca, e pola calle 5 tamén do Sisca a Joaquín Castro. Serie tremenda xa, non? Vexo aquí a campións ano pasado en categoría Levín como Juc, Joaquín un crack tamén, e bueno, vemos tamén a Leo Marín, moi atentos a este deportista do CNS, sobre todo nas probas de aletas, pero tamén vamos a seguilo aquí, vamos a estar moi atentos. Aí está Envíanos, perdón a Gaby, síguenos enviando un montón de comentarios, moitos de ánimo. Tamén o di Patricia Varela que se ve perfectamente Rubén e Gabri facéndelo xenial como sempre. Moitas gracias, eu teño que pedir disculpas pola miña afonía, isto é a emoción, Gaby, é a emoción que, bueno, estamos vivindo aquí porque... E o que temos que gritar, que eso non sabe ninguén, pero estamos tendo que gritar porque non nos escoitamos, estamos os dous a medio metro. Sí, xa temos aí eses deportistas destacado aí Juc e tamén un deportista Leonel Marín. Veremos, todo se decidirá nestes últimos 50 metros, neses importantísimos pases do obstáculo. Un poquinho diante Leo Marín, pasaron por un parcial de 40 segundos. Van a baixar todos esa marca acreditada que tiñan de, bueno, en torno a un 31, ahora en torno a un 33. Vemos que acaba fuertísimo o deportista estradense, último volteo. Ollo tamén aí nesa pista 5 a Joaquín. Vamos a ver como acaban os deportistas. Moi adelantado o deportista Leonel Marín, pero neste último pase do obstáculo Juc saca unha grande ventaxa e veremos nestes últimos metros finales. Xa temos aí os deportistas, pero me parece bravísimo. Que chega antes Leo Marín en segunda posición. Un 29. Juc Pensado con tempo xa. Sí, a ter en conta ese un 29, ese un 30. Eu creo que rondando casi as mínimas nacionais. Veremos xa nesta última serie. Temos na calle 1 a Víctor Negreira do Club Natación Santa Comba, pola calle 2 a Damián Laje do Cruzamento Vila García, pola calle 3 a David Carballo, tamén do Cruzamento Vila García, pola calle 4 a Saúl Rodríguez do Club Acuático Umia nadador local, e pola calle 5 a Samuel Dosil do Club Salmento Arteixo. Pídenlle silencio os árbitros á grada para poder dar a saída. E arranca a última serie. Temos de referencia, recordamos, ese 1.29 anterior de Leo Marín, ese 1.30 de Juc Pensado. Arranca con moita potencia nas pistas a esquina superior Víctor Negreira e Damián Laje. Tamén Saúl Rodríguez do Umia. Vemos con moita frecuencia a Damián Laje. Xa temos aí eses deportistas pelexando polo podio de campeón galego de 100 obstáculos infantil masculinos, onde vemos ao deportista Víctor, Damián e Saúl pasando aproximadamente a un tempo de 40 segundos. Vemos como Damián xa se impón no terceiro pase de obstáculo. Veremos, Rubén, todo se decidirá neste últimos 25 metros. Vamos a ver, sí, consigue engañarle a Damián, que vaya un poquinho destacado. Último volteo para Damián, segundo Víctor, vaya en terceiro lugar Saúl, vaya a gañar a serie, o deportista Vila García. E vamos a ver se baixa dese 1.29, creemos que sí, leva un 16 ahora, un 17. Tempazo para Damián, campeón galego con un 23. Un 25 para Víctor e ahora chega con un 28 Saúl. Vamos a ver ese terceiro posto. Un 28 que lleva Saúl. Vamos a ver si está dentro das medallas.
Primeiro, Damián, que, bueno, remarcamos que consigue esa mínima nacional, mínima importantísima para os campeonatos de España, tamén aquí en Caldas de Reis, unha das moitas mínimas que esperemos teñamos neste día de hoxe. E xa temos o novo campeón galego do natación 100 metros natación obstáculos infantil masculino. Bueno, decíamos que temos un tempazo como récord galego. Se este deportista acaba de facer un 23 é un tempazo, temos como récord galego un 15 de Miguel Rodríguez polo Club Sarmento Pontevedra, o récord máis antigo que temos nesta táboa de récords cadete infantil, récord de Cerceda no ano 2012. Récord, bueno, eu creo que vai durar bastante tempo ese récord, é unha marca absolutamente espectacular. Vamos con ese primeiro relevo cadete femenino, 4x50, natación con obstáculos. Recordamoslle a xente, 4 deportistas van a nadar as 4, 2 largos, pasando o obstáculo. E vamos con esa primeira serie. Vai nadar na pista 2 o Laracha, na pista 3 o relevo CNS, na 4 Club Natación Cerceda e na 5 o Club Sapo. Xa temos aí a primeira serie de relevos, un relevo que consta de 4 relevistas, cada unha terán que nadar 100 metros ou 50 metros, perdoa, do pase de obstáculo 2, un total de 2 pases de obstáculo, relevos que sempre están moi emparellados. Aí sale o primeiro relevo da xornada, salen moi fuerte o Club Sarmento Pontevedra. Veremos este primeira aposta. E bueno, Rubén, podemos falar tamén desa nova saída que podemos ver, sí. A saída lanzada, non? Que tantos alegrías e tantas desgracias tamén nos pode dar. Aquí os deportistas do Mia estiveron adestrando a onte, son coñecedor dese pequeno adestramento. Bueno, nestas categorías, evidentemente, un poquinho máis difícil, sempre se lle pide aos deportistas que neste caso hai medallas en xogo, hai puntos en xogo, pois que forcen a medida do posible, é dicir que, pero evidentemente é moi importante que, sí, bueno, ainda que se perda un par de décimas, que salten sempre, pois con esa seguridade de que o compañero tocou a parede. Pois que non son coñecedores desta salida. A saída lanzada é unha saída que o único requisito que nos pon no reglamento é que o anterior relevista nos toca a parede para podernos salir. Cousas que nos permite o reglamento é xa moverse na salida e tamén non ter as mans apoiadas no pollete. Vemos como relevo do sal de Laracha vai un poquinho adelantado. Estamos vendo ahora o cambio do Cerceda. Nas imaxes vemos ahora de novo ao sal un poquinho destacado nesta pista 2. Moi bo relevo cadete, ten o equipo de Carballo comandado por Borja e por Noelia. Vamos a ver como dan esa última posta, moi adiantadas, case media piscina. Relevazo do Club Sarmento Acuático Laracha, que ainda temos 2 series, pero veremos a ver se colan o Club Sarmento Laracha, que a última relevista vemos que sale nos 5 metros do último volteo. Vaya pase acaba de facer esta relevista. Vaya subacuático temos. Pero no, estamos aquí en directo. Sí. Bueno, e sacan unha ventaxa espectacular. E vemos, ahora sí que estamos vendo. Tremendo paso de obstáculo. E vamos a tomar 2.29. Ollo este tempo. 2.29 do sal. Moito ollo a este tempo que vai andar aí. Segundo lugar vai a ser para o deportista do CNS, que vai sen gafas. Deberonlle caer na saída. 2.47. Terceiro posto 2.53 para o Sapo.
e cuarto, 2.54 para o Cerceda. Moi bo final de todas as deportistas. E seguimos con máis comentarios, moitos ánimos ás chicas do Sal, tamén a Víctor, nadador que se non recordo mal do CNS, ánimos tamén ao Sal. Seguimos con máis ánimos ao Sal, un club que acaba de facer un tempazo de 2.29, estaría según tempos acreditados en terceiro lugar no podio, pero todo pode pasar nesta última serie. Xa temos as chicas preparadas, temos pola calle 1 o Club Salmento Sada, pola calle 2 temos o Club Acuático Umia, pola calle 3 temos o Salmento Socorrismo Carballo, pola calle 4 o Club Salmento Vila García e por último na calle 5 o Club Salmento Arteixo. Imos aproveitar que temos aquí con nós ao alcalde do Concello de Caldas, Juan Manuel, mentras deixamos un minutiño que poña os cascos e nos sentamos. Aproveitamos para agradecerlle, como sempre, ao Concello toda a colaboración que ten co Club Acuático Umia, moi especialmente neste 25 aniversario. Creo que xa podemos saudar a Juan Manuel. Bos días. Hola, Juan, bos días. como estamos? Moitísimas gracias por vir por aquí. Parece que volvemos á normalidade, parece que volvemos a facer campeonatos. Como estás vendo este campeonato galego? É un placer ver o pabellón e ver o pobo como está, con cantidad de xente polas rúas e este espectáculo pois é unha maravilla, non? Sí, bueno, como sempre desde Umia estamos moi agradecidos ao Concello, sobre todo neste ano que cumplimos 25 anos e que, bueno, estamos facendo, digamos, unha serie de actividades. Podemos decir que esta é a primeira gran actividade, Juan, bueno, recordas levar moitos anos neso tamén, supoño que tes moitos recordos e moitas experiencias e moitas visitas a esta piscina. Non sei se lembras algún especial ou algún detalle, algún momento especial destes 25 anos do Umia. Recordo o inicio dun deporte que era desconocido e que, bueno, Caldas tamén contribuou e moito a poñelo no mapa do deporte. Recordo, pois, no tempo no que empezaba a despuntar Antía, seguir as probas, a seguir as súas marcas e os seus logros e o ben que este club leva o nombre do pobo por toda a xeografía nacional. Sí, a Antía García, que, bueno, destes o gran privilexio, a gran sorte de que o Concello da Corporación de Caldas lle dera o nome a súa piscina, de saber, Juan, que igual nos corrixe alguén aí, pero creemos que o primeiro nome dunha deportista de salvamento que se lle dá unha piscina, non? Evidentemente para o Acuático Umia é un orgullo, non sei que significa para Caldas. Bueno, pois isto, non? Ao final somos un pobo pequeno e que unha deportista acade as marcas e os logros de Antía é un feito que hai que valorar moito, non? E aí estamos en ese tema en que esa valoración merecía este reconocemento do nome da piscina, que ademais prestixia tanto ao pobo como á propia deportista. Juan, deixamos ti xa que sabemos que tens un pouco de prisa, agradecemos moitísimo a presencia. Nada, moitísimas gracias, esperamos que sigades pois sempre ao lado do Club Umia, ao lado do Salvamento, para toda a familia do Salvamento. É moi importante a colaboración que sempre tamén a empresa xestora da piscina como Concello pois está con nós. Convidar, por suposto, a toda a xente que estamos aquí ao Campeonato de España, que imos celebrar dentro de un mes e 2 semanas nesta prova de piscina. Aquí estaremos na retransmisión en directo. Esperamos que veñades por aquí e seguiremos falando un poquinho máis. Sin duda que estaremos aquí e ademais un campeonato de España é un feito moi importante e vamos a contribuir no que sea necesario. Moitísimas gracias, Juan. Despedimos a Juanma. Mentras seguimos cos relevos, neste caso segunda serie do
relevo cadete femenino. Estaban andando pola pista un Osada, pola 2 o Umia, pola 3 o Sisca, pola 4 Vila García, pola 5 o Arteixo. Volve a posición de comentarista o meu compañeiro Gabri. Xa temos en primeiro lugar a Deportiva do Club Sisca. Saltan as cuartas relevistas do Club Sisca e do Club Natación Cerceda. Parece que o Club Sisca se vai facer con esta victoria moi perseguidas pola deportista do Club Natación Vila García e o Club Salmento Arteixo. Gran pase de Sarai Puga polo Club Salmento Sisca. E tamén menudo relevo, menudo relevo do Sisca, Gabi, que creo que vai baixar eses 2.29, sen duda. Ollo, porque acaba en 2.20 ouro para o Sisca. Prata vai ser 2.26 para o Vila García e o bronce vai a ser, xa podemos decir, oficiosamente para o Club Sal. Ollo ahora esa chegada, 2.35 do Arteixo. 2.20 do Sisca, menudo relevazo. Último pase do relevo do Sasa e do Umia. Chegan as deportistas do Club Salmento Sada e por último o relevo do Club Acuático Umia. Recordar aquí, Gabi, estaba vendo este récord. Ten un relevo mitiquísimo tamén do Acuático Umia en categoría cadete. O aquel relevo de Ainhoa Carracedo Aldara, Ángela Cabalar e Marta Troitiño, que enviamos un saúdo a Ainhoa, anda por aí. Hoxe estaba ese récord en 2.17, 2.20 fixeron as deportistas do Sisca. Eu creo que con algún toque aí, con algunha historia, vemos que se pode rebaixar, ainda que estamos vendo que o árbitro fala coa deportista do Sisca. Non sabemos se vai haber unha descalificación aí. Sí, sempre que cando o árbitro vai falar contigo ao final non é boa sinal, Gabi. No, temos en imaxe víamos a ese árbitro falando cos deportistas. Ese casi sempre é motivo de descalificación. Esperemos que non lle arrebate ese aspecto a vitoria ao Club Salmento Sisca. Xa temos a única serie do 4x50 natación con obstáculos cadete masculino. Temos pola calle 1 xa chegando os deportistas do Club Natación Salmento a Estrada, pola calle 2 ao Club Salmento Sada, pola calle 3 ao Club Acuático Umia, o club local, pola calle 4 ao Club Salmento Acuático Laracha, pola calle 5 ao Club Salmento Socorrismo Carballo e por último na calle 6 ao Club Salmento Acuático Pontevedra. Bueno, vamos a ver como se desenvolve este relevo. Vemos que os deportistas secan o pollete. Estes polletes son un poquinho máis baixos que o outro día, os de Cerceda, Gabri. Sí, tamén. Eu competí varias veces nesta piscina. Podo dicir que estes polletes resbalan moito, non? Moitas desgracias nos ten dado a máis de un. Por iso é moi importante o que fan os deportistas do Club Sisca e agora tamén do Club Sal, secar ese pollete. Cando temos este problema podemos recurrir a esa salida que se facía antigamente, a salida cos dous pés diante, por se non nos vemos seguros. Sempre decimos que hai que arriesgar, pero vemos aí, Gabi. Aquí é importante arriesgar, pero tamén é certo que é unha responsabilidade extra, non? Cada nadas ti para ti solo, tes esa responsabilidade, pero aquí tamén defendes, evidentemente, as cores do equipo, pero tamén defendes aos outros tres compañeiros, e, por iso enganchan tantos relevos, non? Vemos que se estaban falando os deportistas aí entre eles, dándose ánimos, dando as últimas indicacións de como hai que ir aquí, a tope, un 50, a reventar, sen respirar. Como dis, Rubén, as mínimas recuperacións posible será o xeito máis rápido de acabar estes 50 metros e xa salen moi parellos nese segundo pase de obstáculo todos os equipos. Vemos como o deportista Juan Rodríguez
polo Club Sal, toma a dianteira, moi perseguido polo Club, polo CNS, polo Sasa, polo Sisca. Veremos nalgúas veremos esa salida lanzada que falamos antes por parte do Sal, do Sisca e tamén do CNS. Vemos xa como o CNS toma a dianteira neste terceiro pase do obstáculo, este segundo relevista que toma a dianteira polo CNS. Ollo, relevo CNS que vai co peor tempo acreditado, pero eso non significa nada. Vamos a ver este duelazo entre Sisca, CNS, con permiso do Salvar. Pasan por un 8. Moi boa saída don Sisca, acabamos de verla en directo. Moi boa saída, que rápido, que importante é sair rápido. Non relevo. Xa temos aí os terceiros relevistas, os que podemos decir os relevistas decisivos. Como decíamos antes, non están ni na mitade ni no final. Gracias a eles todo pode cambiar e veremos eses últimos relevistas como afrontan esos últimos 50 metros Orfán o seu equipo campeón galego. Vamos a ese último relevo, último duelo. CNS Sapo, vemos a la chegada do terceiro, o Salvar. Vamos a ver ese duelo. CNS, Sisca, CNS. Qué emocionante, último volteo para los dos deportistas. Vaya un poquillo adelantado CNS. Oye ese último pase, fundamental. Oye esa última baixada. Sai primeiro Sisca. Atención a foto finish. Toda grada de pé. Que engaña, o Sisca. Campeón galego. Do Club Sisca imponiéndose frente ao Club Nado de Avanzamento a Estrada. Reñidísima esa última posta. Chega en terceira posición Luis Amento Sada. En cuarta o Club Sapo. E xa temos aí chegando os deportistas do Club Acuático Omia e por último os deportistas do Club Acuático Laracha. Gabri, unha proba en relevo, xa nos deron emocións fortísimas. Vamos a tomar un pequeno descanso, vamos a ir a publicidade un momentiño e volvemos nada. Preparen uns cafés, vayan un momentiño ao baño e volvemos con moito máis. Ata agora. Está sendo unha competición moi dura. Exixe constancia, disciplina, fortaleza mental e non permite baixar a garda en ningún momento. Sigamos intentando superarnos a nós mesmos, ser mellores con nosos rivais, traballar coa base, dar pasos cara a igualdade. Sigamos sendo fortes co deporte, iso sí, sempre con sentidiño. Nos tempos da COVID, somos paixón e resiliencia. Somos o Deporte Federado Galego.
Bueno, xa estamos de volta deste pequeno descanso. Xa vemos aí en imaxen preparadas as deportistas infantil femenino. Cambiamos de categoría, pero a prova é a mesma. Temos 4x50 metros natación con obstáculos. Antes da que vai ser a prova individual de 100 combinadas de salvamento, comezaremos por cadete. Xa temos aí as deportistas, como decía antes, dos relevos de 4x50 obstáculos infantil femenino. Temos xa a serie 1 aí. Pola calle 2 temos ao Club Salvamento Socorrismo Carballo. Pola calle 3 temos ao Club Natación Santa Comba. E pola calle 4 temos ao Club Natación e Salvamento A Estrada. Bueno, como dixemos antes, os récords tamén cadete polo UMIA. Citamos agora o récord infantil femenino, tamén en posesión do Club Acuático UMIA, cun tempo de 2:32, tempo moi difícil de batir, tempo do ano 2015 tamén polas deportistas Marta Troitiño Cora, Marta Troitiño Dono, Lúa Cubiella e Belén Troitiño Dono. Arranca aí esa primeira serie de obstáculos infantil femenino. Vemos como o Club Sisca nesa primeira posta se impón ante o Club Natación Santa Comba e o Club Natación A Estrada. Bueno, Gaby, temos aí un montón de comentarios que deixamos atrás. Isabela Guillán di saúdos desde a casa aos speakers. A forra de voz que ainda vos queda moito que falar. Lenin está enganchadísimo a retransmisión. Ese can sóeme de algo. Saúdos a casa, saúdos a miña nai tamén, se anda por aí. Forza Sisca, vamos a salvar ao Morsal. Tamén Roland, Víctor, eres un campeón. Teu tío está moi orgulloso de ti. Veña Enzo. E eu te digo que un deporte que salvará moitas vidas. Por suposto, diso trata. É un dos deportes máis completos que existen, máis espectaculares, máis bonitos. E ademais é un deporte que salva vidas. Problemas aí na calle 3 polas deportistas do Club Natación Santa Comba nese obstáculo, pero temos, sigue con ventaxa o Club Sisca, que vamos a ver xa esa terceira posta, unha posta que pode ser decisiva xunto ca cuarta. Recordamos que non por estar na primeira serie, na primeira de 2, non podemos chegar ao podium, pero o Sisca non ten tempo acreditado, todo pode pasar. Coméntame polo outro pinganillo, Gaby, antes estivemos entrevistando ao alcalde de Caldas, a Juan Manuel Rey. Comentáronme que estaba de cumpleanos, ahora que, bueno, deixounos, solamente volverá pola tarde para entregar os trofeos, pero aproveitamos para mandarlle os parabéns, as felicitacións por ese aniversario. E vemos ahora como ese último posta do Club Sisca, dúas series en infantil femenino. Temos xa nadando a última relevista do Club Sisca, Marta Iris, tamén seleccionada pola selección española este ano para acudir a esa concentración que, se non me recordo mal, foi en Valdemoro, na piscina Val de Sanchuela. Sí, tamén estivo deportistas galegos, estivo tamén por parte de UMIA Lidia Boi, tamén hubo deportistas do Club Salvamento Sada, e aí chega, gaña o relevo Club Sisca, tempo por debaixo dos 3 minutos. E vemos ahora, bueno, Club Santa Comba non puido rematar o relevo. Vemos ahora a deportista Peque do CNS. Vamos a acabar este primeiro relevo infantil femenino. Aí acaba. Un aplauso para ela. Vamos ver tamén, Gaby, un poquinho como están os récords galegos aquí. Vamos ver como están
ese récord de obstáculos infantil femenino está en 2:32 por parte tamén daquel mitiquísimo equipo do Acuático Umia. Vamos ver ahora se nesta última serie algún equipo é capaz de baixar ese tempo. E bueno, vamos a ter que aguardar un poquinho. Vemos aí ao fondo da pantalla os árbitros, algún adestrador pedindo explicacións por algunha descalificación. Aí estamos vendo nas pantallas a Adrián Dosisca, creo que pedindo explicacións por algunha das descalificacións do equipo femenino cadete, creo que tamén o masculino, ao final. Sí, o relevo cadete femenino ao final non foi descalificado debido a unha grabación que podíamos ter. Bueno, veremos agora o cadete masculino, que houve aí un fallo na terceira posta. Xa temos preparadas as relevistas infantiles femenino. A segunda serie pola calle 1 nadará o Club Acuático Umia, pola calle 2 o Club Salmento Arteixo, pola calle 3 o Club Vila García, pola calle 4 o Club Acuático Laracha, pola calle 5 o Club Natación Cerceda. Recordamos a toda a xente que está seguindo esta retransmisión. Enviamos saúdos a esa xente que está vendo desde o Bar Roquiño, desde o Torque, desde o 5J, dende o Nino ou dende o Termas. Agradecemos de novo moitísimo a Asociación de Hosteleiros de Cala de Reis e, por suposto, a estos 5 bares por colaborar na difusión do noso deporte, por botaron a man. Agradecémoslo moitísimo. E vamos con ese relevo. 3 medallas a disputar, bronce, prata e ouro. Vamos a ver que pasa. Xa temos aí o pitido dos árbitros para subirse o pollete, executar a salida. Veremos ese duelo entre o Umia Salvar, Vila García, Sal e Cerceda, loitando polo título de campeoas galegas. Arranca o relevo infantil femenino. Arranca con moita forza o Club Cerceda na pista 5. Destacada a saída da primeira relevista do Club Cerceda. Moita potencia, moita patada tamén, moi importante, Gabriel, nestes casos. Pasan en 17. Un relevo moi bo. E aí acecha xa esa primeira posición o Vila García, o relevo quizáis favorito nesta proba infantil femenina. Relevo que trae un tempo de 2:49 frente al segundo lugar a tempo acreditado 2:55. Polo Sal veremos primeiro xa toma a dianteira o Vila García, perseguidísimo polo Cerceda, e polo Sal vemos xa nese terceiro paso de obstáculos como se iguala esta carreira por o título de campeoas galegas. O Vila García colle outra vez a cabeza. Veremos esas terceiras e cuartas relevista como afrontan esos últimos 100 metros. Vamos a ver se pasa dos 100. Pasa o Vila García por un 23. Bueno, ollo a esas saídas. Están forzando a máquina nas saídas. Vemos ahora ese paso de obstáculo. Destacada o Vila García. Segunda posición momentánea para o Sal. Terceira para o Cerceda. Recordamos tamén o tempo da serie anterior do Club Sisca, hai que telo en conta para ese relevo. Y vamos a ver, todo por decidir, qué papeleta para los últimos deportistas, ¿verdad, Gabri? Qué presión, qué responsabilidad enorme, cómo remontó Sal ahí. Y vamos a ver, salida espectacular do Vila García. Vamos a ver si aguanta o ritmo que imprima deportista Vila Garciana o Sal. Ollo tamén o Cerceda, que está muy cerca en tercera posición.
Cambio de ritmo brutal do Vila García, Deportista Vila García. Último 25, non se lle vai a escapar este ouro, non se lle vai a escapar ao Club Salvamento Vila García. Parece que non, xa está no último paso do obstáculo, o obstáculo máis importante da carreira. Vemos como sai, lle recorta un pouco de distancia, pero eso non vai permitir que o Vila García se faga con título de campeoas galegas. 2.43, 2.45, 2.47. Vila García, Sal. Cerceda chega ahora o Salvar Arteixo en 2.58. E agora queda o relevo do Club Acuático Umia. Está nadando Xiana Couso. Acaba ahora este relevo conformado por deportistas debutantes este ano nesta competición, en este club. Un aplauso para elas, grandes. Aplauso a las compañeras do Acuático Umia, as súas deportistas. Gaby, temos que ver ese relevo masculino e pois temos que dar os resultados, que xa temos aí varios resultados. Temos xa os rapaces por aí, os relevistas do 4x50, natación cos tablos infantil masculino. Vamos a ver pola calle 1 na única serie o cruzamento Arteixo, na calle 2 o cruzamento Vila García, na calle 3 o cruzamento Socorrismo Carballo, pola calle 4 o Club Acuático Umia, pola calle 5 o cruzamento acuático Laracha e por último na calle 6 o Club Natación e Salmento A Estrada. Vamos a ver un relevo ahora, un duelo espectacular, un duelo moi interesante nesas pistas centrais. E ollo tamén o relevo infantil do CNS que vai nadar aparentemente nunha pista lateral, pero ollo porque esta temporada están dando un gran rendemento os e as deportistas estradenses. Gran mérito tamén do seu entrenador e gran deportista galego, Enrique Ramilo. Vamos a ver ahora desta volta. Temos a cámara de saída, digamos, nun dos habitáculos de entrada da piscina. Estamos un poquinho probando protocolo para ese Campeonato de España de dentro de 6 semanas. Campeonato de España que se vai a celebrar por primeira vez nesta piscina Antía García de Caldas. Aí vemos aos deportistas do Arteixo. Vemos moito compañerismo nas gradas. Todos os deportistas aplauden aos seus compañeiros. E vemos aos peques do Club Acuático Umia. A ese relevo infantil masculino. E vemos tamén aos do Acuático Laracha. Esas caras de nervios, esas caras de ganas de nadar. E aí vemos tamén o relevo comandado por o gran Leo Marín, o relevo do CNS. Non poden comprobar sempre, cumprindo as medidas de seguridade, todo o mundo con mascarilla. Vemos aí no fondo tamén esa lona que recorda o 25 aniversario do Umia. A 27 minutos despois pasa a vela porque hai imaxes verdadeiramente históricas nesa lona que estamos vendo aí en directo, gracias Rafa. Eses 25 anos en 25 imaxes deste Club Acuático Umia que nacía en 1997 nesta piscina de Cala de Reis. Xa temos aí os deportistas infantiles masculinos, todos preparados para esta única serie do 4x50 relación con obstáculos. Recordamos, temos pola calle 1 Arteixo, calle 2 Vila García, calle 3 Sisca, calle 4 Umia, calle 5 Sal e calle 6 A Estrada. Aí arranca a serie. Arranca como sempre o Club de Carballo Sisca con moita potencia.
patada de mariposa na saída dese obstáculo. Ollo tamén na pista 1 Arteixo, Club Salvar. Ollo ese relevo en primeira posición, destacado Arteixo na pista 1, arriba da imaxe. Moi seguido tanto polo Sisca como polo CNS aquí abaixo na pista 6. Vai ser un relevo moi apurado e moito ollo sempre aos cambios. Está vendo algunhas descalificacións e tamén ollo a ese récord galego que se pode facer hoxe. Canto é, Gabri? Temos un récord galego de 2 minutos 40 polo Club Salvar. Integrantes: Nicolás Blanco, José García, Daniel Caneda, Samuel Hipólito. Deportistas agora mesmo cadetes. Cadetes, sí señor. Vemos como colla a primeira posición o Club Sisca no co seu segundo relevista. Vemos como enterran a cabeza. Son 50 metros a tope, hai que respirar o mínimo posible. Ollo ese cambio, bo cambio tamén do CNS. Terceira posición ahora momentáneamente para o Salvar. Quedan 2 postas, metade do relevo. Vemos aí a potencia de patada, a frecuencia de brazos que sempre comentamos, importantísimo por parte do Sisca, desa espectacular escola de deportistas. Temos bastante diferencia, Gabri, entre o primeiro e o segundo. Gran diferenciado o Club Sisca na primeira posición. En segunda posición vemos na calle 6 o CNS, o Club Estradense, e loitando pola terceira posición o Club Vila García e o Salvar. Saltan xa o cuarto relevista do Club Sisca nese penúltimo pase no obstáculo. Moi reñido vai estar a segunda posición, Rubén, sí, entre os deportistas do CNS e os do Vila García. Estamos vendo ahora en cámara, vemos como vai a pasar por ese último viraxe. En segundo lugar, o Vila García, a vitoria incontestable mentras do Sisca. Vai a estar moi cerca desa marca que tiña acreditada. 2.45 e esa prata para o Salvamento Vila García con 2.50 e bronce para o Arteixo. Bronce Arteixo, cuarta posición para o CNS Estrada. Noraboa a todos. Ahora chega o Club Acuático Salvamento Laracha. E xa temos por o último en cámara o club local, o Club Acuático Umia. Acaba Xavi Aboi, irmán de Lidia, este relevo nesas fermosas imaxes que estamos vendo ahora, como dan todo. Un aplauso tamén para o Acuático Umia, bravo. Mentras nos traen aquí por outro pinganillo comida, esta é unha maravilla, Gabri. Esta é unha maravilla. Unha auténtica maravilla. Esta é unha maravilla. Ahora vamos a ir ahora sí, vamos a ir un momentiño a publicidade, mentras os compañeiros quitan os obstáculos e preparan a proba de 100 combinada que será a seguinte. Vémonos ahora. Sae para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte Galego. Sae aí e móvete.
Saíamos disto con sentidiño. Cando fagas deporte, aumenta a distancia de seguridade canto máis rápido vayas. Procura non tocar mobiliario urbano nin compartir material deportivo. Segue as recomendacións sanitarias e ten sentidiño. Infórmate en coronavirus.sergas.gal ou no 900 400 116. Xunta de Galicia. Non a violencia física nin psicolóxica, non a violencia económica nin a sexual, non os abusos sexuais, non o acoso sexual, non a trata de mulleres e nenas explotadas sexualmente, non o maltrato, non o maltratador, non o machismo, porque fronte á violencia de xénero só cabe unha resposta, sen ningún xénero de dúbida. Non. En cuanto puedas. Camina a Galicia. Moi boas de novo, aquí seguimos no Campeonato Galego Infantil Cadete. En Cala de Reis, Gabi, vaya emoción nos deu a primeira proba, simplemente unha proba e un relevo. Vimos de todo, vimos todo o que vamos a ver hoxe, ese esforzo, esa competencia, ese nivel que hai, ese nivelazo que hai entre todos os equipos e sobre todo, bueno, estamos pasando moi ben, creemos que desde a casa tamén, desde os bares, tamén agora vamos con esa proba de 100 combinada que consiste, Gabi, en
Sí, cambio de modalidade, xa temos esta categoría cadete, consiste nun nado de 50 metros, cun buceo de 15 metros nesta categoría, recollemos o maniquí, nadamos os 10 metros que nos quedan de remolque hasta a parede e arrastramos outros 25 metros, unha proba eu creo que durísima para os deportistas. E xa temos preparada esa Serie 1. Temos pola calle 1 a Gabriela Paulos do Club Acuático Laracha, pola calle 2 a Irene González do Club Salmento Vila García, pola calle 3 a Zoila Cabarcos do Club Acuático Umia, pola calle 4 a Sara Suárez do Club Salmento e Socorrismo Carballo e pola calle 5 a Carla Caramés do Club Natación Cerceda. Esta proba, bueno, podemos decir, Gabi, que é unha proba, vamos a decir, non queremos tampouco asustar aí aos pais, pero é unha proba dura. É unha proba moi completa, vamos a deixar ese adxetivo que é máis agradable, é unha proba completísima, onde hai que facer moitas cousas, todas ben, nadar, bucear, remolcar, vamos a ver, remolcar o maniquí, seguramente nestas categorías moitos a crawl, por menos ese último largo. Vamos a ver tamén esas posibilidades de mínimas para o Campeonato de España. Vamos a comentalas agora mesmo. Mulleres están en 1.38 para categoría cadete de 2008 e 1.42 para a categoría cadete de 2009. Esas mínimas, recordamos, que abren as portas a gloria, abren as portas a ese Campeonato de España que imos celebrar nesta mesma piscina dentro de 5 ou 6 semanas exactamente. E xa temos esas deportistas da Serie 1, todas do 2009, unha proba moi complicada para elas debido a que ese paso de categoría de infantil cadete. Recordamos que en infantil non temos esta proba, é unha proba introducida nesta categoría cadete. E aí vemos, Gabi, os colaboradores do UMIA, parte fundamental, vemos onde quedan os maniquís, a eses 15 metros, estamos lo vendo ahora na cámara, quedan ca cabeza, digamos, para o fondo da parede, aí os estamos vendo, nesa altura aproximadamente de 1,60 m. E aí vamos con esa segunda proba do día. Arranca 100 combinada, Gabi. Arranca a segunda proba individual desta xornada de mañán. Salen con moita forza esta primeira serie estas deportistas que intentarán loitar sobre todo tamén pola baixada desas marcas personais. Están en 1.56, 1.59. Nese rango temos a estas deportistas e vemos xa a deportista do Vila García, Irene González, como toma a dianteira moi perseguida pola deportista do Sal, Gabriela Paulos. Recordamos que poden dar o volteo, poden parar, non hai límite de tempo na parede, evidentemente, lóxicamente, canto máis tempo se vai facer nese crono, pero recordamos que non hai problema ningún, poden pararse. Vemos como chega a primeira deportista do UMIA, Zoila, tamén na pista Gabriela Paulos. Isto é o debate de sempre, Gabri. Como sair nese primeiro 50? Que vos din os adestradores? Sí, bueno, sair con a... Eu creo que cunha frecuencia un pouco baixa, cunhas brazadas moi amplias, aproveitando ese tempo de respiración que nos permite entre cada ciclo de brazada. Bueno, vemos como estas deportistas o aproveitaron ben, chegaron todos ao maniquí, pero bueno, sí, en algunhas ocasións vemos que as deportistas non chegan nese dificilísimo buceo de, recordamos, 15 metros, desgraciadamente serían descalificadas. Aí chega Gabriela con un 43, gaña a serie, moi cerca desa mínima. Segunda vai ser Zoila do UMIA, un 51, un 52 para Sara. Tamén chegan agora Irene e Carla. Baixan todas tempos, melloran tempos.
boa noticia sempre. Esa mellora dos tempos. Estas mínimas son terribles tamén, Abri, porque comentábamos antes, ese primeiro 50 a veces é determinante, non? Decir, sair a tope e ter menos aire, sair un pouco máis conservador e guardar un pouquiño máis de aire, sobre todo tamén para ese último remolque, que parece que son 25 metros, parece non, son, pero fanse eternos. Entonces é unha prova, digamos, na que a estrategia do adestrador tamén é moi importante, non? Que lle diga ao deportista, evidentemente hai deportistas, neste caso igual como a ti, o deportistas de alto nivel, que non vale o de, bueno, sal a modo no primeiro 50, non, sal a tope. Pero evidentemente outros deportistas que costa un poquinho máis ese buceo, pois sempre hai varias estrategias, non? Vamos a la con esa serie 2, Gabri. Xa temos na serie 2 preparada, na calle 1 a Nerea Varela, do cruzamento Severino Carballo, na calle 2 a Catalina Area, do cruzamento Vila García, pola calle 4 teremos a Mariña Rodríguez, do cruzamento Vila García, e pola calle 5 a Martina Regueira, do Club Acuático Umia. Vemos esas mínimas nacionais a batir para ese Campeonato de España. Temos a de cadete de primeiro ano, un tempazo de 1.42 a batir, en cadete segundo ano, 1.38. E temos, Gabi, xa resultados oficiais da proba 200 obstáculos cadete femenino. En quinto lugar quedou Catalina Area do Vila García, cuarto Begoña Martínez do Sapo, bronce Lucía Añón do Sal, prata para Lidia Boy con 2.36 e ese ouro para Sarai Puga do Sisca con 2.35. En categoría masculina, nesta proba de 200 obstáculos foi quinto Andrés Carballeda do CNS, cuarto Álvaro Lavandeira, bronce Luis Negreira do Sal, prata Mario Chacón do Sada e ouro con ese tempazo de 2.29 para Anxo Touriz. Temos tamén os resultados do 100 obstáculos que decimos moi rapidamente mentras non remata esta serie. En masculino, quinto lugar para Yuc Pensado, cuarto Leo Marín, terceiro Saúl Rodríguez, bronce do Umia, segundo Víctor Negreira, prata da Santa Comba e ouro para Damián Laje con un 23, tempazo do Vila García. E por último, 100 obstáculos infantil femenino, quinto posto Elena Fela do Cerceda, cuarto Sofía Mata do Sal, bronce Ainhoa Sagún do Estrada, prata Marta Iris do Sisca e ouro con ese tempo de 1.23.61 Mariña Cores. Xa temos aí as deportistas do Vila García do Umia loitando por esa cabeza de serie. Parece que vai chegar todas elas ao rastebraza a deportista Catalina do Clusamento Vila García fronte a deportista do Umia. Un 48 para Martina do Umia, moi ben. Sí, señor, moi ben, baixaron todas aquí tamén tempos. Tiñan todas un 50, baixaron todas de máis de un 50, baixaron todas dese un 50, acercándose moito tamén a esa mínima do 100 combinada que é un 42 e un 38. Moi ben, vamos a ver se algunha deportista xa nesta terceira serie consegue esa mínima. Queremos que participen moitísima xente do Salvamento Galego neste Campeonato de España. Desexamos que participen a maioría, un número máis grande posible de deportistas, que aproveitemos este campeonato, esta posibilidad que nos dá a Federación Española, que enviamos un saludo desde aquí tamén, Gabriel. Agradecemos esa oportunidad que lle dá a Galicia de novo con este Campeonato de España infantil e cadete do 23 e 24 de abril. Vamos a berrar moi alto por o que a maioría das rapazas e rapaces de hoxe consigan algunha mínima para poder estar nesa importante cita deportiva. Vamos alá con esa terceira serie. Xa temos a terceira serie preparada. Temos na calle 1 a Carla Costa do Salvamento Vila García, na calle 2 a Arancha Lorenzo do Club Natación Cerceda, na calle 3 a Noemí Espada do Club Salvamento Vila García, na calle 4 a Claudia Rivero do Club Acuático Umia e pola calle 5 a Iria Barreiro do Club Salvamento Acuático Laracha. Temos
podemos citar, como dixemos antes, temos por aquí xa a táboa dos récords galegos, cun tempazo nesta proba 100 combinada cadete femenino. Eva Espinosa Fernández polo club Salvamento Ourense marcou un tempo de 1 minuto 33 segundos en Don Benito no ano 2017. Preguntan aí cando é o galego juvenil junior absoluto, Gabriel, o fin de semana que ven en Ourense, xa os recordamos antes. Aproveitamos tamén para enviarlle aí un abrazo moi grande a Nuria, presidenta da Federación Galega. Non sabemos poder estar hoxe por temas médicos, COVID mediante. Aproveitamos para enviarlle un abrazo moi forte e esperamos que se non é hoxe pola tarde, que sí que poida estar nesa cita por antonomasia do Salvamento Galego, nese campeonato absoluto de piscina, que depois tenemos un pouco tempo de falar del, Gabi, de tamén facer nosas cábalas e apostas, a ver que club pode ser campeón. Vexo moi forte o Sisca tamén, vexo moi fortes. Xa temos aí na Serie 3 en cabeza a Claudia Ribeiro pola calle 4, moi perseguida pola Deportistas do Sal do Cerceda e Vila García, unha das series, eu creo que máis pareixas que vimos hoxe, impoñéndose a Deportista Claudia Ribeiro cun tempo de 46. 46. Moi ben, mellorando 4 segundos a súa marca a Deportista do Umia, que gaña esta serie. O resto de deportistas tamén estiveron por baixo do 1.50. Moi ben, esta proba, Gabri, o que falábamos antes, durísima, complexísima e sobre todo na que hai que tomar moitas decisións, non? Sobre todo, por exemplo, pensando, como víamos agora, nese último 25. Se remolcar a crawl, se remolcar a espalda, decir, bueno, abraza, chamamos, braza a espalda, decir, sempre esa decisión de que facer, de que é o mellor, porque sabemos que a maioría das deportistas remolcan nun 25 a tope, remolcan a crawl, pero claro, aquí levas xa moita tralla, moita mochila no corpo, levas un 50, mas levas un buceo de 15 metros, e sempre hai que tomar decisións difíciles aí. Xa temos por aí as deportistas cadetes femenino da serie 4, penúltima serie desta prova de 100 combinada. Temos pola calle 1 a Alesia Carvajal do Club Nacional Salvamento Estrada, na calle 2 a Sara Puñal do Club Salvamento Socorrismo Carballo, na calle 3 a Begoña Martínez do Club Acuático Pontevedra, na calle 4 a Jimena Rodríguez do cruzamento Arteixo e na calle 5 a Raquel Suárez do cruzamento Socorrismo Carballo. Vamos con esta serie 4. Aquí vemos que as deportistas do Sapo e do Sisca non gardan nada. Paso de 15 segundos no primeiro 25, es decir, non gardan absolutamente nada. Salen a por todo estas deportistas. A deportista do Sapo cun ciclo de 2 brazadas, a deportista do Sisca cun ciclo de 3, e vemos como a deportista do Sisca dá o volteo. Veremos que tal a chegada, incluso vemos xa un buceo a mariposa. Moitísimo mérito ese buceo, no que vemos claramente que se impón o buceo de braza da deportista do Sapo. Saen en 54, Gabriel Tomelle como parciais 34, 33 a, neste caso, Begoña do Sapo, e 34 a Raquel. Son parciais moi interesantes para esta categoría, para esta proba. E vemos agora a Jimena na pista 4, Deportista Salvar, que ten un remolque espectacular. Que maneira de remolcar. Gran remolque por parte de Jimena do Salvar. Que maneira de remontar, Gabri. E vai se poñer ante esta proba en primeira posición. Veremos esa calle 4. Un 34. En segundo lugar, vemos a un 38 para Raquel, un 39 para Begoña. Chegan tamén agora Alexia e Sara. Menuda remontada da deportista que estamos vendo na repetición agora. Levábanlle varios metros na recollida maniquí de Jimena e fixo
un remolque sinxelamente espectacular, como non se vían a espalda, cunha frecuencia e unha elegancia espectaculares, Con e este rematou en tempo- un 30, falamos, en un 31. Con este tempo estaría a deportista primeirísima, según os tempos acreditados, pero veremos agora ese duelo que vimos antes entre as deportistas dos Iscas Sarai e Lidia, Ahí con vamos. permiso das outras deportistas, como decíamos antes. Nesta última serie 5, temos a pola calle 1 a Julia Varela, do Club Solamente Socorrismo Carballo, na calle 2 a Lucía Añón, do Club Solamente Acuático Laracha, na calle 3 a gran Lidia Boy, do Club Acuático Umia, pola calle 4 a Sarai Puga, do Club Solamente Socorrismo Carballo, e veremos ese duelo de, podemos decir, final de 4. Queren espectáculo na casa, van ter espectáculo ahora. Esta serie vai a ser puro espectáculo, moito ollo a esa pista 3, moito ollo a esa pista 4, a ese duelo entre amigas. Lidia Boy a Grasar, Sarai Puga. Vamos a ver, como sempre, Sarai vai sair moi forte no primeiro 50, non ten nada que perder. Arrancan as dúas rapidísimo, ese 25. 14 en parcial, 14. segundos. Vemos xa que estes deportistas seguramente dean as dúas o volteo, xa Sí, sí, máis sí. que por elas propias obligadas polos adestradores. Vemos que Sarai se Ollo impón parcial, nestes Gabri, ollo parcial. 50 metros. 32 o parcial, de Sarai un pouquiño antes. Mi madriña, vemos o buceo das dúas. Buceo moi parello das dúas. A Braza E sair un pouquiño antes Lidia, quizáis. E ollo ahora que hora empezou importante. Sai primeira Lidia. Lidia Boy do Umia, saiu moi ben. Ollo tamén a Lucía do Salvamento Acuático de Aracha, que se atreve a remolcar a crawl. Vamos a ver ese último largo. Todo por decidir. Costa un pouquiño a Sarai. Sarai empeza a remolcar a crawl. Lidia un pouco adiantada. Lidia Boy adiantada e ollo esa prata, Gabriel, ollo esa prata. Ollo prata o bronce que non repara. Lidia Boy vai se impoñer como primeira, pero duelo agora entre Sarai e Lucía. Parece que Lucía lle toma a dianteira a ese Ollo Lidia. remolque. Lidia, un 30. Bravo. Gabri Prata, un 35. Oye, ese un 30 de Lidia, vamos a recopilar, un 35 Prata. Bueno, Prata, perdón, segundo posto en este caso para Lucía e terceiro para Sarai. Vamos a ver, porque antes temos un 31 de Jimena. Eu creo que ese un 30 pode ser récord galego. O récord galego anterior era de Eva Espinosa do Salvour, un 33-84. Ollo que Lidia Boy, a deportista do Club Acuático Umia, pode acabar de batir o récord galego da categoría cadete femenina. Vamos a ver, vamos a esperar aí. Vamos a ver se temos o primeiro récord galego da xornada, mentre xa temos preparados os deportistas cadetes masculinos para afrontar esta prova de 100 metros combinada. Temos na serie 1 pola calle 1 a Diego Balsa do Club Salmento Arteixo, na calle 2 a Nicolás Baños do Club Natación Salmento Estrada, na calle 3 a Josh Cascón do Club Salmento Vila García, pola calle 4 a Diego Rodríguez do Club Acuático Umia, pola calle 5 a Roy Paz, tamén do Club Acuático Umia, e pola calle 6 a Samuel Valdomir do Club Salmento Socorrismo Carballo. Menuda serie nos acaban de deixar estas deportistas. Colouse aí na festa de Sarai e de Lidia. Colouse Lucía Añón e tamén Jimena Rodríguez do Salvar. Vamos a ver como quedan as medallas. Aproveitamos aí, nos manda un saludo Nuria. Moitas gracias, chicos, non estoy presencialmente aí, pero siguiendo a gran transmisión. Gracias por vuestra implicación. Un abrazo, Nuria, vémonos pronto. Que todo saia ben por aí, que non sexa nada. E mi madriña, ese me colle el aire, Gabriel, que eu creo que estamos gritando como locos. Sí, igual están no bar verdade. ali, teñen que baixar ya o audio un pouco, pero nos aquí prometemos a toda a xente que nos está escoitando que non escoitamos nada. Entre os gritos do público e a emoción que xa temos nós, porque nos gusta este deporte,
pois se gritamos moito, decídenos aí polo chat, podes decirnos o que queirades, cousas boas, cousas malas, bueno, poucas. Tede cuidado porque escribides con nome e depois acordámonos, pero con nome do usuario. Vemos aí esa primeira serie cadete masculino. Temos xa a primeira serie de 3 encabezada por Diego Rodríguez e tamén polo deportista do CNS Nicolás Baños. Vemos como Nicolás impón con ese arrastre crawl e toma a cabeceira a dianteira o deportista do primeiro ano de cadete do CNS. Cava con moita forza aquí os deportistas. Vemos que remolcan a Kroll, Gabri, Shaq, aguantan ese último 25 a Kroll. Un 40 para Nico Baños. Tempazo baixando 13 segundos, 13 segundazos. Un 45 para Diego tamén. Tempo acreditado. Ahora chega Josh con un 52. Diego e Nicolás, Nico dos a CNS, Diego, primeiro e segundo desta serie, baixando moitísimo eses tempos. Recordamos aquí as mínimas son tamén terribles. Mínima cadete de primeiro ano, un 42. Mínima cadete de segundo ano, un 36. E o récord galego, cadete está en un 19, eu creo que eso non o vamos ver hoxe. Por parte, bueno, ese un 19 parte do gran Alejandro Chacón, outra familia de auténticos cracks, como sempre. Mandamos ese saúdo a toda a familia, especialmente a ese papá que seguro está véndonos agora, a ese máster que se perdeu o domingo pasado, un auténtico espectáculo na piscina de Carballo. Un auténtico espectáculo onde, permíteme decirte, Rubén, baixaxes esa barreira do minuto, os 59 segundos, no Zagaletas, un tempazo no que según ti non ibas a andar. Non iba, bueno, pasan os anos, pero parece ser que ainda facemos algo, Sí, a verdade é que tiñamos esa barreira do minuto, conseguimos baixar ali, foi un duelo moi bonito con Diego López, adestrador do Sisca, que tamén, por certo, enviamos un abrazo grandísimo, está con COVID na casa, non pudo estar aquí hoxe. Un abrazo enorme, Diego. E bueno, o campeonato fin de pasado foi de novo un campeonato onde nos xuntamos moitas amigas, moitos amigos, moitos amantes deste deporte. Pasámoslo ben e agora vamos a seguir con esta segunda serie do 100 combinada. Nesta serie 2 temos pola calle Uga Iker Gómez do CNS, Club de Salvamento Estrada. Pola calle 2 a Brais Pensado do Cruzamento Socorrimo Carballo. Pola calle 3 a Andrés Carballeda do Club de Natación Salvamento a Estrada. Na calle 4 a Álvaro Lavandeira do Sisca. Pola calle 5 a tamén do Sisca Kevin Payas. E pola calle 6 a Diego Peña do Club Salvamento Sadas. Arranca esta segunda serie, Andrés Carballeda moi destacado, un nado moi elegante, cunha frecuencia moi boa, tamén ollo, aí vai polo lado Álvaro Lavandeira, quere ir moi pegado a Andrés, quere pasar o máis rápido posible, van a pasar por 32 baixo, e o tempo, vamos ver ese buceo de mariposa, ahora estamos vendo aí, ahora unha patada de braza, 2, 3, e xa está aí o maniquí. Aí o vemos nesta maravillosa imaxe. E agora vemos as dúas formas de remolcar o maniquí, Gabri. Macrol, a espalda, as dúas válidas, as dúas... Nesta categorías ainda, digamos, moi formativas, é un poquinho máis complicado encontrar xente remolcando a crawl. Sí, xa víamos nas anteriores series tamén esa táctica que usou, por exemplo, deportistas como Sarai na última serie, onde o resto dos 25 do pueblo buceo facíanos a arrastre braza para recuperar un pouco do buceo, e os últimos 25 cambiaban a forma de arrastre ao crawl. Un 31 para Andrés Carballeda, gaña a serie. En segundo lugar vai chegar Brais Pensado, terceiro lugar Álvaro Lavandeira, cuarto Diego Pena,
E chegan tamén ahora Kevin Pallas en la pista 1. Ahora mesmo na imaxe Iker Gómez. Moi boa serie. Bueno, vamos ter como referencia este 1.31. Boa referencia para esta última serie. Tempo que estaría agora mesmo de terceiro mellor a falta desa terceira serie onde xa vemos nomes conocidos, nomes de podium, podíase decir así. Temos nesa serie 3 pola calle 1 a José Francisco García do cruzamento Arteixo, na calle 2 a Luis Negreira do cruzamento acuático Laracha, pola calle 3 a Mario Chacón do cruzamento Sada, pola calle 4 a Iago Lema do cruzamento Socorrismo Carballo, pola calle 5 a Juan Martín Rodríguez do cruzamento acuático Laracha e pola calle 6 a Anxo Touris do cruzamento Vila García. Vamos con esta última serie, de novo vemos a os gañadores da anterior proba. Anxo Touris vai nadar na pista 6, o Prata na anterior proba, Mario Chacón, volvendo na imaxe, vai nadar na pista 3 con mellor tempo acreditado, 1.29. Van a baixar ese tempo con total seguridade. E moito yo tamén, atención na pista 5 a Juan. Aí arranca a serie. Estos sí que non van a deixar nada para o segundo 50. Vemos como arranca con moita forza Iago Lema. Tamén na pista 6 Anxo Touris do Vila García. Primeiro volteo. Anxo Touris xa en cabeza aquí por debaixo da imaxe. Na parte inferior da imaxe estamos lo vendo ahora. Respiración cada abrazada, pero moi rápido. Moi parellas estes 50 metros. Vemos como xa prácticamente todos dan ese volteo. Ahora vemos os deportistas nese importantísimo buceo no que segue a cabeza o deportista Anxo Touris do Vila García. Vai estar moi reñido, Rubén, estes postos, e vemos como Mario Chacón xa se pon case en cabeza, man a man con Anxo Touris. Vamos a ver ese último 25 de Mario Chacón. Espectacular Mario, moi destacado deportista do Sada. Vai a gañar a proba, vemos que remolca prácticamente de lado, moi eficiente. E ollo a ese segundo posto. Vai estar entre Iago, Juan e Anxo. Anxo, Juan, Iago. Eu creo que vai chegar Iago segundo. 1.29 e 1.30. Vamos a ver esas marcas. Gañou Mario con 1.25. E vamos a ver ese segundo posto. Tempazo de Mario Chacón. Moi ben. Baixando case 5 segundos o súa marca personal, pero sin batir o récord do seu irmán, que estaría 6 segundos por debaixo do gran deportista e amigo Alex. Vai haber vacile na casa hoxe, seguramente ao chegar Mario, non? Sí, polo que teño escoitado, vacile, hai no sempre, pero bueno, sempre houve duelos de irmáns, este é un exemplo. Sin duda, grandísimos deportistas. Mario demais que pegou un estirón nesta última temporada impresionante. Notouse esa potencia, esa forza no último 25. Gañou con autoridade. E vamos aí xa con ese relevo, segundo relevo do día de 4x50 natación con aletas infantil femenino. Os 4 deportistas van a nadar, pois cada unha 2 largos a tope con aletas. Van a nadar ahora na pista 2 o CNS, na 3 o Santa Comba e no 4 o Umia. Aí arranca con moita potencia polo Umia Lucía, deportista que estaba na escola hai tan só 2 meses na escola do club. Ya están competindo. Toca primeiro lugar a deportista do Santa Comba. Impónse claramente a deportista
do Santa Comba. Todo pode pasar nas seguintes postas. Veremos como afronta o Umia e o CNS estas 3 postas que quedan. Arranca todos os equipos e deportistas. Vemos moi importante os buceos, o buceo subacuático, que decimos o nado subacuático é o máis rápido dos que podíamos decir dos estilos. Sí, sin dúbida, home, evidentemente a estes deportistas non se lle pode pedir bucear o 50, pero sí que hai que pedirle, hai que exixirlle que saian buceando o máximo posible. Aí toca o Santa Comba, sigue en segundo lugar o Umia. Aí toca moi boa saída do Umia. Tarda un poquinho máis ahora o CNS. E vamos a ver si consigue remontar o Acuático Umia. Sí. Ahora la Sabela Fuentes, polo Umia vai en primeiro lugar ainda. O moi destacado o Santa Comba. Vamos a ver esa última posta, vai estar interesante. Recupera posición Sabela por parte de Umia. Distancia de 1 metro por parte de Santa Comba. Ahí arranca última saída. Y ahora Sae. Sigue en terceiro lugar o CNS. Vai estar aí Rubén. Sí, vai estar moi aí. A deportista do Umia. Vai estar moi empatada ca deportista do Santa Comba. Veremos. Nestes últimos 25 metros. Aí vamos, aí estamos vendo a Carla que vai a chegar. Vai a gañar, bueno, vai a final de Carla. Atención, quen toca primeiro? Santa Comba, segundo Umia. Gran final. 2:15, bravísimo. Gran final desta primeira serie. Chega agora o Club Natación, ese momento, a Estrada. 2:24. Vaya final que vamos ter que ver aí de novo. Vai a remontar o Acuático Umia, noraboa. As miñas compañeras de club, tremendísimo relevo que acaban de facer. Noraboa tamén, por suposto, a Santa Comba e o CNS, a todas as deportistas. Mándanos aí de novo un comentario, Nuria. Enhorabuena, Mari, moi buena prueba. E gracias, Rubén y Gabriel, por hacernos vibrar con nuestro deporte. Gracias a Federación por darnos esta oportunidade de poder pasarlo ben aquí todo o día. Sí, un placer sempre. Dende como veníamos facendo a semana pasada no Campeonato Galego Alevín, tamén nos Campeonatos Galegos do ano pasado, non? Temos xa esa última serie decisiva do 4x50 natación goletas infantil femenino. Temos nesa segunda serie pola calle 1 ao Club Natación Cerceda, pola calle 2 ao Club Samento Arteixo, pola calle 3 ao Club Samento Socorrismo Carballo, pola calle 4 ao cruzamento Vila García, pola calle 5 ao cruzamento acuático La Lacha. Vamos a ver se melloran ese 2.15, 2.14, 2.15, máis ou menos. Sempre estes datos colledos na casa con pinzas. Estamos aquí a varios metros da chegada, pero eses tempos oficiosos, 2.14, 2.15 do Santa Comba e do Umia. Vamos ver se estes equipos consiguen superalo. Temos aí en imaxe as deportistas relevistas do Salvar. Vemos aí tamén as do Club Sisca, con esas caras de nervios, eses apoios entre compañeiras. Tamén as deportistas do Vila García. E vemos aí, moi importante que comentábamos antes, a deportista do Sal secando ese pollete por posibles infraccións que podamos ter, non? Como ven pasando en moitísimos campeonatos. Dito isto, eu creo que por experiencia. Vamos alá con esta proba 4x50, un relevo, xa decíamos outro día a Gabri. A mí encántame, espectacular, é unha pena que non se poida facer en categorías superiores. Desde aquí animar de novo as organismos correspondentes a darlle unha volta a esta proba en categorías superiores, porque sería un verdadeiro espectáculo para toda a xente que sigue este deporte e para a xente que non coñece aínda, pero que está hoxe coñecendo moita xente este deporte que salva vidas.
E arranca aí esta primeira serie do 4x50 Nación Galetas Infantil femenino moi destacada. A deportista do Club Sisca, como víamos dicindo antes, Marta Iris, con ese asombroso buceo, moi perseguida pola deportista do Club Natación Cerceda. Vemos como remata esta serie. Vamos ver, Rubén, porque xa estamos así de rápido Parcial na segunda 28. posta. Sí, parcial de 28 Sisca, espectacular. Todo lo que sea baixar de 30 nesta categoría, nesta prova, neste relevo, espectacular, Gabri. Acaban de facer un parcial de 28 a primeira deportista do Club de Carballo. Moi destacada o Sisca en primeira posición. Ahora voltean o resto de clubes. Vai estar moi disputada esa medalla de prata. Vemos a deportista do Sal como vai recortando metros. Sí. Quédanos aínda 2 postas, todo pode pasar. Seguimos con eses buceos por parte do Sal. Moi bo buceo. Vaya remontada. Da segunda relevista. Vaya remontada do Sal. Atención a esa terceira posta. Atención, xa está en primeiro lugar. O Club da Laracha e o Club de Carballo. Veremos como reaccionan estas cuartas relevistas. Aí saen. Vamos, van a por todas nesta última serie. Gran buceo da deportista do Sal, gran buceo da deportista do Sisca. Vemos como vai estar aí, Rubén, ese último boteo. Sí. Vamos a ver eses 50 metros, ese subacuático moi importante. Qué bo. Pero parece que os deportistas do Sal non se lle escapa se va a Ouro, facer non se o lle título escapa, con campeón galegas. Non se lle escapa Ouro. 2-0-4. 2-0-6 para o Sisca e terceiro 2-0-8 Vila García. 2-0-9 Cerceda e chegou en quinto lugar. Eu colliñe 2-11 a o Arteixo. Menudo relevazo, Gabri. Sí, este récord posuía o Club Acuático Omia, o teu Club Rubén, desde o ano 2016 tamén, cun tempo de 1:56. Bueno, un tempo moi interesante, Gabi. Ese tempo quere decir que todas as deportistas dese relevo histórico, as Marta, a Lúa, Belén, fixeron a media de por baixo dos 30 segundos, o que comentábamos agora. É dicir, é unha media moi boa, nadar 50 metros con aletas en categoría infantil por baixo de 30 segundos, está moi ben, e neste caso, pois, evidentemente, ese récord, bueno, quizáis vai a tardar aínda un tempo en ser batido porque é unha marca absolutamente estratosférica conseguir que 4 deportistas coincidan prácticamente no ano e naden tamén. Vamos agora, Gabi, temos aquí, penso que o relevo infantil masculino avanza mañá. Recordarlle iba a decir telespectadores, aparecemos aquí. Os telespectadores, a xente que nos está vendo desde casas, desde os bares de Caldas, que vai a quedar unha proba máis, que é a proba, bueno, eu sempre digo que a proba reina, unhas probas reinas deste deporte, o 100 aletas. Rubén. Sí, verdad? Non hai moito debate aquí no posto de comentarista. O 100 aletas e despois haberá o relevo mixto. Vamos a acabar aproximadamente dentro de unha horiña e 10-15 minutos. Despois iremos a comer todas e todos nas cafeterías e restaurantes de Caldas e volveremos ás 3:30 para o quecemento e ás 4:30 en principio, se hai algún cambio xa vos iremos comentando para a xornada de tarde. Vamos alá con este relevo infantil masculino, Gabri. Xa temos nesa primeira e única serie onde se decidirán os campións galegos desta prova 4x50 metros natación con aletas. Temos pola calle 1 o Club Natación Samento a Estrada, pola calle 2 o Club Samento Vila García, na calle 3 o Club Samento Socorrismo Carballo, na calle 4 o Club Acuático Umia, pola calle 5 o Club Samento Acuático Laracha e pola calle 6 o Club Salvamento Arteixo.
Vamos a hablar con este relevazo, este 4x50 aletas infantil masculino. Gabri, campeonato non le va a conta a federación, pero eu calculo que debe ser o número 26, o primeiro campeonato infantil cadete. Quero decir que recordo, isto só a abuelo cebolleta, pero é verdade, é o que hai. Foi no ano 98 en Carballo, na piscina bella de Carballo, que é a piscina que agora creo que está para uso a recreativo, piscina non? Vila de Noia. Pois o primeiro campeonato galego data desde 1998, dende aí foronse facendo todos os anos ininterrumpidamente eses campeonatos galegos infantil e cadete ata o día de hoxe, cando vemos que xa suben ao pollete coas aletas, sempre un poquinho máis difícil subir coas aletas ao pollete. E vamos a ver esta serie única infantil masculina. Recordamos xa, está nadando pola calle 1 a Estrada, calle 2, Vila García, calle 3, Sisca, calle 4, Omia, calle 5, Sal e calle 6, Salvar. Aí arranca con moitísima potencia o Estrada, Umia e Sisca. Moi bo relevo o CNS. Subacuático do CNS. Ollo tamén ao Sisca, como sempre, o acuático Umia, destacado los tres. E ollo ao parcial, porque vai a ser de 29 para o CNS, 30 para o resto de clubes. Impresionante. Xa vemos eses buceos máis amplios, de máis distancia, onde o Sisca recorta algúns metros o CNS e impóñense na cabeza nese subacuático. Vemos xa como o terceiro relevista está preparado para remontado Sisca, Gabri, para poderse con ese título de ojalá campeóns galegos. Ollo a remontado Sisca, pero sabe moi ben o CNS. Ahora en terceiro lugar pelexa entre Umia e o Vila García por ese bronce. Moi boa salida do Umia, tamén aquí o Salvar na pista de abaixo. Vamos a ver ahora nun anaco. Ollo relevo tamén do Salvar, mentras en primeira posición seguimos vendo esa pelexa durísima entre o Sisca e o CNS. Ahora vemos a imaxe de todos os relevistas, vemos esa pelexa tremenda. Ollo último relevo, ollo Sisca, boa saída tamén do CNS. Arranca esa última posta onde vemos os dous relevistas, tanto do CNS como Sisca, saen gran ventaxa para o Sisca, agora perseguidos polo Vila García. E vemos xa como o Sisca parece que se vai a poñer en cabeza. Vai a gañar o Sisca, vai a ser ouro. Ouro para o Sisca. 2-0-3. Campeón galegos. 2-5 prata. Club Sisca. Prata, CNS, bronce Vila García. Cuarto Salvar. Chega ahora Umia moi ben. Quinto posto. E sexto posto para o Salvamento Laracha. Repetimos. Bueno, a espera de que non haxa ninguna descalificación, que parece que non hai. Ouro para o Sisca, prata para o Vila García, bronce para o... Perdón, prata para o CNS e bronce para o Vila García. Ese récord era de... Temos o récord galego actual en 2-0-2. Vamos a ver se se batiu. Se non se batiu, vai andar aí. O collinlle 2-0-2, 2-0-3 ao Sisca. Vamos a ver si, en todo caso... Vamos a ver ese récord galego. Mentras temos aquí algúns resultados máis, mentras remata remata e cambiamos un pouco de tercio. Vamos a comentar un momentiño os resultados que temos por aquí. Temos na proba 100 combinada cadete masculino. Resultados: quedou en quinto lugar Luis Negreira do Laracha. En cuarto lugar, Anxo Toris do Vila García. O bronce foi finalmente para Juan Rodríguez do Laracha. A prata para Iago Lema do Sisca. E o ouro con un 25-94 finalmente. Tempazo para Mario Chacón. 100 combinada cadete feminino. Temos tamén aquí os resultados. E vamos a cantar aquí creo que algo
Chache adianta ahora, Gabri, vamos a cantar un récord galego. Pero antes, en quinto lugar, quedou Julia Varela, 2 Isca, cuarto lugar, Sarai Puga, 2 Isca, bronce, Lucía Añón, 2 Laracha, prata, Jimena Rodríguez, 2 Salvar, e ese ouro con récord galego, novo récord galego, cadete femenino, para deportista do acuático Umia, Lidia Aboi Agrasar, 1:30:75, rebaixando en 3 segundos o anterior récord de Eva Espinosa do Salvour. Nora boa, Lidia. Tempazo para Lidia Boy, nadadora local do Club Umia, cando vemos xa preparadas as deportistas do 4x50, natación con aletas, cadete femenino. Pola serie 1 temos na calle 2 o Club Salvamento Sada, na calle 3 temos o Club Salvamento Acuático Laracha, pola calle 4 o Club Salvamento Arteixo e na calle 5 temos as nadadoras do Club Salvamento Acuático Pontevedra. Vamos ver este relevo cadete femenino. Relevo que ten de novo 2 series, 8 equipos en liza. Vamos a ver. 9 equipos en liza, tamén contamos con Acuático Sapo, outros clubes históricos aquí en Galicia, un dos clubes máis lonxevos xunto co Sisca e co Umia. E vamos a ver este relevo, este segundo relevo do día do 4x50, aletas, ten que haber silencio na grada para dar a salida. E arranca este 4x50, natación en aletas cadete femenino, 4 clubes en liza, Sada, Laracha, Salvar e Sapo. Vemos que a deportista do Sada bucea os 25 metros, sae moi destacada en primeiro lugar, seguida do Laracha, Salvar e Sapo en este orde. Menudo parcial, 27. Parcial de 27 segundazos. 27 para esta deportista cadete do Sasa. Tamén canteira de deportistas, sempre increíble. Club dominador os últimos anos nas probas de praia, sempre, pero tamén cuns deportistas de moitísima calidade, moitísimos trofeos e medallas conseguidas en piscina, non? Sí, xa temos aí a deportista do Salvar, dando o relevo a terceira relevista, alá vai por esa mellor marca. Vamos a ver, todo pode pasar nesta primeira serie, salvo pódense poñer entre ese podium, pelexar por esa medalla, como decimos sempre, non por ir nunha serie anterior, non tes opcións a pelear por un podium. Vamos alá con esa terceira posta, perdón, esa última posta, digo, moi destacado o Salvar, primeiro lugar. Estamos vendo ahora os cambios, vemos o cambio do Club Sapo, estamos vendo cambios ahora xa un pouco máis conservadores, creo que hubo aí un toque por parte dos adestradores. Gran rivalidade agora entre as deportistas do Salvar e do Sal. A deportista do Salvar chega a primeira con tempo de 1:56, moi perseguida pola deportista do Club Salvamento Acuático Laracha. Entra agora en terceira posición a deportista do Club Sada e en cuarta posición a deportista do Club Salvamento Pontevedra. Bueno, vamos a tomar ese 1:56 como referencia. Tempo bastante interesante en todo caso. Vamos a tomar ese 1:56 collinlle os dous, décimas arriba, décimas abaixo. Salvar Laracha, moi bo relevo, moi bo final tamén por parte do club de Laracha, non? Unha remontada moi interesante nesa última posta. Un gran buceo nesa última posta por parte da deportista larachesa, non? Pelexando aí por ese podium, non? Tan ansiada
medalla. Virán agora as deportistas da segunda serie. Xa temos preparadas pola calle 1 o Club Natación Samento A Estrada, na calle 2 o Club Acuático Umia, pola calle 3 o Sarmento Socorrismo Carballo, na calle 4 o Club Natación Cerceda e na calle 5 o Club Sarmento Vila García. Temos na calle 3 o Club Sarmento Socorrismo Carballo cun tempo acreditado de 1:49:65, que foi no ano 2019 récord galego por parte de Ana Muñiz, Len Sequeiro, Lucía Andrade e Carla Lorenzo. Vemos as deportistas xa preparadas para loitar por ese título de campeoas galegas. Vemos aí no centro as deportistas do Sisca, do Umia, agora da Estrada. Aí van as primeiras relevistas. Estamos vendo agora as deportistas do Vila García e do Cerceda aproximándose o pollete. Pouquiño máis difícil subir, como decíamos antes, Casaletas. Aí vai o pitido inicial desta segunda serie do 4x50 na Nación con Letas cadete femenino. Ahí arranca Gabri esta serie, segunda serie. Vamos a ver un relevo moi interesantes. Vemos como arranca Umia con moita potencia buceando ese primeiro 25. Creo que Claudia Ribeiro que toca en 12 altos. Bueno, espectacular. Vai bucear a 50. Tremendo relevo do Acuático Umia. E en 24, mi madriña que parcial. Mi madriña que parcial do Acuático Umia, que sai cunha distancia considerable. Aquí vemos que a maioría das deportistas xa bucean cando menos o primeiro 25. E vemos como agora na primeira posta a deportista do Umia, como tamén vai ser nesta segunda, buceen os segundos 25 metros. Como decíamos antes, ese estilo subacuático que agora lle chaman o quinto estilo, sí, o estilo máis rápido, que bueno, que tanto luchamos por perfeccionar esa patada de mariposa. Moita ventaxa para o Club Acuático Umia, e vai nadar a última Lidia Boi. É difícil que se lle escape isto a Umia, e vamos a ver ollo ese récord galego que actualmente está en 1:49. Eu creo que poden batir. Aí está Lidia Boi, tremendo relevo tamén do Sisca en segundo lugar. E vamos a ver ese pelea por ese bronce. Está o Vila García, tamén o CNS. E vamos a ver que eu creo que vai haber un novo récord galego. Aí Lidia, queda añadir segundo para batir o récord galego. Aí está Lidia Boi. Ouro para Umia. 1:44. 44. Récord galego. Deportista do Sisca en segundo lugar con 1:47. En terceiro lugar toca deportista do Club Natación Vila García nun tempo de 1:55. Sí, vamos a ver ese bronce que vai estar aí moi vai andar aí, porque tamén tomamos un 56 antes, máis ou menos décima arriba, décima abaixo. O importante neste caso, espectacular ouro. Aí vemos a Lidia Boi, espectacular ouro do Acuático Umia. E vamos a ver sempre, tendo en conta os tempos finais, o récord galego rebaixado en 4 5 segundos. Vamos a esperar a eses tempos oficiais. En todo caso, pode haber un novo récord para o club local, xa sería o segundo despois do récord de Lidia Aboi. E pasamos agora a tamén o 4x50 Nación Aletas cadete masculino. Vamos a este último relevo, depois daremos un 30 segundiños, un minutiño para a publicidade. Colleremos un pouco de forzas para narrar esa última proba da mañán, ese 100 aletas infantil, ese 100 aletas categoría cadete, esa proba raíña deste deporte tan bonito, deste deporte tan maravilloso,
que leva sentado en Galicia 30 anos, de man de outro, entre outros, o grandísimo Xavi Calvos, o Rivas, que anda por aí, que despois entrevistaremos. Vamos a citar esa serie que xa sai agora, esa primeira e única serie do 4x50 atletas cadete masculino. Na pista 1 vai nadar o Sada, pista 2 Sisca, pista 3 Acuático Umia, 4 para Laracha, 5 para Salvamento Estrada e 6 para o Club Sapo. Vamos a ver ese relevo cadete masculino, a ver se nos pasan rápido tamén, Gabri, eses tempos do cadete femenino e podemos dar outro récord galego. Ese récord a ver se queda en casa. Boa señal, o récord galegos. Eso quere decir que o noso deporte, como todos queremos, vai evolucionando o nivel en Galicia a nivel nacional, que vaya a máis como estuvo sendo nestes últimos anos. Vamos aí con ese segundo relevo da xornada, con ese 4x50 cadete masculino. Recordamos, serie única. Bueno, aquí iba a decir si había algún equipo favorito, algún relevo favorito, en este caso, Gabri, bueno, es como siempre, ¿no? Estamos vendo hoxe aí o Sisca, o Sal están fortísimos, por suposto, permiso sempre do resto de clubes. O Umia Sal co mellor tempo acreditado. E vamos ver as prestacións do resto de clubes, tamén ollo a pista número 1 co Sada, e tamén, por suposto, a ese CNS na pista 5, favorito tamén nesta proba. Vamos a ver tamén as prestacións do Club Sapo. Arranca este segundo relevo do día en cadete masculino. Aí salo CNS con moita forza nese subacuático. Tamén o Sisca e o Sasa siguen nese subacuático. Veremos xa. Que frecuencia leva o deportista do CNS. No. Sí, señor Gaviso, que lle pedimos aos deportistas, vai facer un parcial de 24, impresionante. Quédase un poquinho atrás o segundo deportista. Pero bueno, ese parcial é absolutamente increíble. Creo que lle cae unha aleta ao deportista do Sisca. Pero bueno, veremos se consigue aguantar a ventaxe que lle acaba de dar o primeiro relevista. Parece que sí, sae destacado a Estrada con moita forza. En segunda posición, de todos modos, imponse o deportista do Club Sisca. Saltan os terceiros pelexa polo bronce aí, sí. Vamos a ver esa pelexa polo bronce, vai moi destacado en primeiro lugar o CNS. Únese a pelea tamén o Club Salvamento Pontevedra. Sí. E ollo a ese último relevo, porque vamos a ver unha pelexa increíble. Vemos mentras na tele o cambio do CNS, e agora vamos a ver o segundo lugar o Sisca, e ollo o Umia, que toca en terceiro lugar. Vamos a ver ese relevo. Axustadísima a saída dos últimos equipos. E vamos a ver como gaña esta proba o CNS, relevazo. Va a chegar tamén moi fuerte. Un 47. Va a chegar tamén moi fuerte o Club Sisca. Prata, un 50. E bronce para Umia con un 53. Cuarto posto Sada. Quinto posto Sapo. Vamos a ver, ahora chega en sexto lugar o Club Sal. Vamos a ver se non hai ningunha descalificación. Sempre saídas apretadísimas. E vamos a esperar un minutiño antes de deixarvos un segundo ca publicidade. Vamos a ver se non hai ningunha descalificación. Estamos vendo aí os deportistas vencedores ao CNS. Vamos a ver que o árbitro sí que se achega, neste caso a falar co Acuático Umia, e parece que van a ser descalificados o equipo local por unha saída un pouco axustada. Bueno, Gabri, vamos un momentinho a publicidade
Vamos un momentiño a cargar pilas, a E coller volveremos auga e ca prova de 100 aletas. volvemos ahora. Nun minuto. Sae para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte Galego. Sae aí e móvete. Saiamos disto con sentidiño. Cando fagas deporte, aumenta a distancia de seguridade canto máis rápido vayas. Procura non tocar mobiliario urbano nin compartir material deportivo. Segue as recomendacións sanitarias e ten sentidiño. Infórmate en coronavirus.sergas.gal ou no 900 400 116. Xunta de Galicia. Non a violencia física nin psicolóxica, non a violencia económica nin a sexual, non os abusos sexuais, non o acoso sexual, non a trata de mulleres e nenas explotadas sexualmente, non o maltrato, non o maltratador, non o machismo, porque fronte á violencia de xénero só cabe unha resposta, sen ningún xénero de dúbida. Non. Xa estamos de volta en marcha esa primeira serie do 100 remolque manequí pequeno con aletas infantil femenino. Temos xa preparada esa serie 1, a primeira serie. Temos pola calle 2 a Ángela Varela do Club Salmento Acuático Laracha, pola calle 3 a Daniela Gesto do Club Natación Cerceda, na calle 4 a Antía Feas do Club Salmento Arteixo, pola calle 5 a Paula Vilar do Club Salmento Acuático Laracha. E aí arrancan as 4 deportistas desta primeira de 3 series. Arrancan moi rápido, moi parellas estas deportistas. Recordamos, este cambio de modalidade, esta prova consta de 50 metros nado ou buceo con aletas. Nos 50 metros estará colocado un maniquí, neste caso o que chamamos un maniquí pequeno, que pesa aproximadamente uns 20-30 kilos, mirando ca cabeza, cara arriba e cara a porta que vamos a sair, faremos unha recollida e arrastraremos o maniquí outros 50 metros. E xa están as deportistas nos últimos 25 metros. Vemos aí as diferentes formas de arrastre. A primeira deportista do Club Natación Cerceda, Daniela Gesto, emprega ese arrastre crawl. En cambio, a deportista Antía Feas emprega ese arrastre a espalda. Chega en primeiro lugar a deportista Daniela Gesto, en segundo lugar a deportista do Salvar, Antía Feas, en terceiro lugar deportista dos Club Salmento Acuático Laracha, Ángela Varela Pérez. Rematada xa esta primeira serie de 50 remolque manequí pequeno con aletas. Aí estamos, seguimos con este campeonato galego, última serie da mañá, última serie, aprobación aletas. Como comentaches, Gabi, eu estaba aí en outros menesteres, agora non te escoitei, seguro comentaches un poquinho que consistía esta prova, o que consistía sobre todo este maniquí, bueno, a diferencia que hai entre os maniquís pequenos e os maniquís grandes. Unha prova das máis
máis espectaculares e tamén, bueno, nas que muscularmente se termina máis cansada, non? Sobre todo por ese remolque no segundo 50, cando xa temos aí lista serie 2, non vai nadar na pista 2, Ainhoa Sagún do CNS na 3, Sofía Mata do SAL na 4, Noa Rodríguez do Sisca e na 5, Mariña Cores do Salvamento Vila García. E arranca esa segunda serie. Arranca esa segunda serie. Temos por aquí a táboa de mínimas nacionais. Como son esas mínimas? Para esta categoría femenina, a marca a batir de 100 atletas será de 1,24 para as infantís de primeiro ano e de 1,22 para as infantís de segundo ano. Vamos a ver se con moitas deportistas consiguen rebaixar esa marca mínima que dá acceso ao Campeonato de España do 23 ao 24 de abril. Vamos a ver si son capaces. Fundamental esta segunda parte da prova, este remolque, estes segundos 50 metros remolcando maniquí. Vemos que todas remolcan a crawl xa. O remolque espaldas vai quedando un poquinho atrás xa. E todo o mundo se atreve a remolcar, pois eso estamos vendo con patada de crawl, un brazo agarrando o maniquí e outro brazo levando como se fora este estilo de crawl. Estamos vendo en primeiro lugar a Ainhoa Sagún, vai a gañar a serie, vai a baixar quizáis de 1,20, moi bo, vai a mellorar o seu tempo, 18, 19, 1,20 largos que acabo de coller eu. Ainhoa, segundo lugar, 1,24 para a deportista do Sisca, Noa Rodríguez, e 1,25 para Sofía e Mariña, andaban moi cerca deses tempos. Ainhoa Sagún, a deportista do Club Natación Xamenta Estrada, que consegue esa ansiada mínima nacional. Xa temos por aquí a táboa de récords nesta prova. O récord a batir é de 1 minuto 6 segundos de Lidia Aboi Agrasar, nadadora local do Club Acuático Umia. Tempo tremendo, Gabi, que veremos se é capaz de facelo hoxe. Veremos se é capaz de facelo hoxe e bueno, eu creo que é moi difícil que algunha deportista hoxe consiga ese tempo increíble que conseguía Lidia hai un par de anos nesta mesma piscina, nunha xornada de liga, creo recordar, a principios de 2020. Vamos alá con esta terceira última serie, rapidamente, na pista do 1, vai nadar Marta Iris do Sisca, na 2, Gisela Becerra, Laracha, 3, Lidia Calviño, CNS, 4, Lucía García, Cerceda, e 5, Elena Pena do Cerceda. Vamos alá con esa última serie, 100 atletas, vamos aí Gabi. Serie decisiva xa, arranca con moita forza as deportistas Marta, Lidia e Elena. Vemos como xa Marta se impón en primeiro lugar, moi perseguida por Lidia. Baixa en 26, baixa a 5 metros. A ver esa recollida, costa un pouquiño esa recollida. Costa un pouquiño, pero poñe un maniquí moi ben. E hoxe agora Lidia Calviño do CNS, que ameaza o primeiro posto de Marta Iris. Vamos a ver ese último volteo tamén moi importante, moi relevante. 2 de 5 metros, ese volteo con maniquí moi difícil de facer, moi técnico. Vamos a ver que tal sae, moi ben, moi rápido. Únese a festa Lucía García do Cerceda. Moi empatada esta última serie. Parece que a deportista ollo a Lucía García do Cerceda, ollo que vai gañar Lucía, vai gañar Lucía, vai gañar 1,19 e 1,20. Eu creo que chegou en segundo lugar Gisela Becerra. Vamos a ver aquí a repetición, que temos esa sorte de ter aquí unha pantalla ca segunda. Mientras estábamos lendo aí comentarios, vamos Sisca, os comentaristas son os cracks.
facemos o que podemos. Vamos a acabar sin voz hoxe, pero, bueno, Gabri, eu creo que mañán vou dicir no traballo que estou mal. Que non podo falar, eu teño un traballo no que teño que falar bastante. E creo que tiña excusa perfecta, non? Ti tamén, igual mañán para non ir ao instituto, quizás, non? Bueno, a verdade é que para min eu non teño excusa, non me pasa como a ti. Pero, bueno, eu creo que deixamos todo, a verdad, por este deporte. Eu creo que... Sisca, segunda, non? En segunda posición Estamos vendo a entra repetición. Marta Iris. En terceiro lugar, Gisela Becerra. Sí, vamos a ver ahora con resultados, pero bueno, en todo caso, moi boa chegada, un 19 mínima para os campeonatos de España. Y vamos ahora a ver esa primeira serie infantil masculina na Serie 1. Pisa do ven a dar Mateo Castelo do Sada, 3 Saúl Rodríguez do Umia, 4 Pablo Suárez do Sisca, 5 Fabián Martínez do Sisca. Temos a Saúl aquí, habitual deportista nadador das últimas series. Nesta primeira serie, Saúl, que o ano pasado era campeón galego alevín nesta proba, nesta mesma piscina. E vamos a ver as prestacións que dá o deportista do Umia nesta primeira serie. Vemos que bucea aos 25 metros Pablo Suárez. Deportistas, todos eles de primeiro ano 2011, sí. do ano 2011, que terán a batir nesta proba os infantiles de primeiro ano un tempo de 1.25 e os infantiles de segundo ano de 1.23. Son tempos tamén complicados. Vamos aí a ver si conseguimos ver mínimas. Queremos ver mínimas. Vamos a animar con toda nosa forza para que todos estes deportistas consigan sacar esas marcas mínimas para poder acudir aos campeonatos de España. Imponse Pablo Suárez nesa primeira serie, moi seguido de Saúl e de Fabián. Últimos 25 xa para Pablo. Esperemos que poida facer eses 25-5, sí. Barrera da mínima nacional. Eu creo que vai a conseguir Pablo, vai en un 10 ahora. Vai a estar aí moi sustiño, pero vai a andarlle cerca. Vamos a ver que tal. Remata un 20 ahora, vai a andarlle cerca desa marca mínima. Vai a quedar as portas. En todo caso, un 27, moi ben, bravo. Pablo Sisca, e agora chega en segundo lugar. Toca primeiro Fabián. Fabián e Saúl en terceiro lugar, e en cuarto lugar Mateo Castelo. Por parte do CNS. Temos por aquí a táboa de récords, como nas anteriores probas. Neste proba de 100 rescate marquialetas infantil masculino, temos como récordman galego o gran Alejandro Chacón Álvarez do Sasa, cunha marca no ano 2017 de 1 minuto 10 segundos 32. Seguimos con esta terceira e última serie. 100 remolque maniquí con aletas infantil, perdón, terceira non, segunda serie. Vai a nadar na pista 2 Lluc Pensado do Sisca, na 3 Pedro Camaño do Laracha, na 4 César Beira do Sada e na 5 Víctor Negreira do Santa Comba. Tempos acreditados todos de 1.27, 1.29, 1.30. Vamos a ver se consiguen baixar esas marcas e sobre todo se consiguen. Vemos aí unha salida nula. Recordamos, Gabri, que nesta categoría teña unha segunda oportunidade. Sí, nesta categoría temos esas segundas oportunidades, como víamos a semana pasada na piscina municipal de Cerceda, que pasaba varias veces para estes deportistas. Non pasa nada, volven a salir da auga e aí vemos que suben de novo eses deportistas. Máximo silencio na piscina. E arranca esa segunda serie. Arrancan todos moi ben. Vamos a ver aos
deportistas, neste caso está un poquinho destacado na pista 5, Víctor Negreira do Club Santa Comba, club de nova creación, club xa que ten moitísimo presente neste deporte. Vemos que nesta serie, Gabri, todos deciden a nadar o primeiro 50. Sí, nesta primeira serie temos a dous infantiles de primeiro ano, dous de segundo, que se intentarán batir tamén polo posible podium, porque vemos que poden estar cerca del. Xa vemos aí os arrastres de deportista Lluc Pensado e tamén de Víctor Negreira. Parece que se impón Víctor Negreira ante Lluc. Veremos esos últimos 25 metros. Vamos a ver ese último 25. Ese último 25 importantísimo. Ese último 25 que costa moitísimo. No que xa hai que respirar prácticamente en cada brazada. Vemos ese duelo entre Víctor e Lluc. Lluc e Víctor. Víctor ano 2010. Lluc ano 2011. Parece que vai a gañar a serie. Neste caso, deportista de Santa Comba. Con un 26. Un 28 para Lluc, do Sisca. Un 30 para César Beira. Y chega ahora Camaño, Pedro Camaño, con un 38 que tivo algún problema antes con esa recollida de maniquí. En todo caso, moi boa serie. Moi boa serie. Vamos a ver si lle dá sobre todo a Víctor para entrar nesas medallas que se van a disputar con total seguridad nesta última serie, Gabri. Sí, nesta serie 2 vemos como os deportistas tanto Lluc como a Víctor baixan 2 segundos, que xa nunha prova de 100 metros e con aletas son máis difíciles de baixar. E xa temos preparados os deportistas da serie 3. Pola calle 1 temos a Martín Soane, de pronunciación Salmento Estrada. Pola calle 2 a Hugo Bardanca, do Club Salmento Socorrismo Carballo. Na calle 3 a Leonel Marín, do Club Salmento Socorrismo do Club Salmento Estrada. Pola calle 4 a Mateo Cerviño, do Club Salmento e Socorrismo Carballo. E pola calle 5 a Damián Laje, do Club Salmento Vila García. Imos alá con esta serie, moita atención a esa pista 3. A Leo Marín, que por certo lle envían desde San Juan, en Venezuela, os abuelos. Moitísima suerte, un saludo a Venezuela. Desde todas as partes do mundo nos están seguindo. Vamos a ver ese primeiro buceo de Leo, moi destacado xa o deportista estradense. Caen as gafas a Mateo Cerviño. Un pase de 13. Volta, buceo 5 metros y ahora a tope. Va en segundo lugar Damián Laje aquí na pista 5, pero moi destacado Leo. Baixa moito antes, non se lle vai escapar este 100 aletas, Gabri. Sí, este 100 aletas onde lle costa un pouquiño esa recollida. Xa o sigue moi de cerca o deportista Damián Laje do Vila García. Veremos como acaba todo nestes últimos 25 metros. Damián está collendo a Leonel. Veremos nestes últimos 25 metros. Xa están nese difícil volteo que afronta moi ben Leonel, tanto Leonel como a Damián. E vemos como Leonel se están poñendo nestes segundos 25 metros. Loitarase tamén con Mateo Cerviño na terceira posición. Y gaña con un 17, Leo Ouro, un 20. Chega en segundo lugar Damián. Chega, eu creo que en terceiro lugar chegou o deportista do CNS Martín Sebane e Mateo Cerviño. Vamos a ver a repetición ahora, en todo caso. Ese un 17 de Leo, ben vale un ouro, ben vale unha mínima tamén, ben vale un billete para o Campeonato de España que imos celebrar nesta piscina Antía García de Caldas. Vemos ahora por aquí cerca un dos históricos deste deporte, que despois falaremos con él, a un dos, podemos decir, a un dos pais fundadores deste deporte en Galicia, Javi Calvo Sorribas,
Despois falaremos con el un anaquiño, non se nos vai a escapar. Mentras seguimos xa coa serie de 100 remolque de maniquí cadete feminino, Gabri. Sí, xa temos preparada as chicas da Serie 1. Temos por a calle 1 a Irene González, do cruzamento Vila García, na calle 2 a Nerea Varela, do cruzamento Socorrismo Carballo, na calle 3 a Carla Costa, do club Salvamento Vila García, na calle 4 a Mireia Domínguez, do club Salvamento Arteixo, e na calle 5 a Martina Regueira Esperón, do club acuático Umia. Bueno, por aquí na tabla de récords temos outra vez a gran Lidia Boi Agrasar polo club acuático Umia cun tempazo de 1:07:21. Temos xa as chicas da primeira serie preparadas, pitido para subirse o pollete e dar inicio a esta proba na que xa arrancan co maniquí grande. Arranca o 100 remolque maniquí aletas de goma cadete femenino. Como dicía antes Rubén, temos ese cambio de maniquí. Os maniquís xa que pesan aproximadamente 60-70 kilos, se non recordo mal. Maniquís xa moito máis pesados debido a ese cambio de categoría, como decíamos antes. Moito cambio de infantil a cadete, verdade? Moitísimo cambio, Gabi, porque aquí falamos de que hai algúns maniquís, bueno, moitos deportistas pesan máis que eles, digamos, literalmente, non? Entón, bueno, evidentemente, levar un corpo desas categorías de 50-60 kilos en riba, vemos o complicado que é, pero vemos a destreza co que o levan as deportistas. Neste caso vai en primeiro lugar esta serie Martina Reguera por parte do Club Acuático Umia. Recordarlle a todos os pais e nais que nos están vendo ahora e que están esperando aí fora unos bares que hoxe están retransmitindo en directo. Recordarlle que quedan 3 series desta categoría femenina, 4 series, 5 series máis da categoría masculina e un relevo, e irémonos a comer aproximadamente pois sobre 30-40 minutos para rematar esta primeira sesión. Vamos a ver con quen gaña finalmente esta serie. Vemos que toca en primeiro lugar a deportista de Vila García, Carla Costa. Segundo lugar para Martina Regueira. Terceiro lugar para Mireia Domínguez Nión. Chegan tamén agora Nerea Varela e Irene González do, neste caso, Club Salvamento Vila García. Seguimos tendo, vemos aí Gabi, seguimos tendo un montón de xente véndonos, un montón de xente seguíndonos, e seguimos pedíndolle que nos envíen saúdos, que nos envíen comentarios, que nos digan onde están véndonos, que animen aos seus amigos, fillos, familiares, etcétera, que nos comenten o que queiran, que nos fagan tamén se queren algunha pregunta técnica, algunha cousa que non estean entendendo ou que non saiban deste deporte do que están vendo, calquera cousa no chat en directo. Vamos a la segunda serie, Gabri. Xa temos aí na segunda serie preparadas pola calle 1 a Gabriela Paulos do Club Salvamento Acuático Laracha, pola calle 2 a Noemí Espada do Club Salvamento Vila García, na calle 3 temos a Iria Barreiro tamén do Sal, pola calle 4 a Zoila Cabarcos do Club Acuático Umia, pola calle 5 a Claudia Ribeiro do Club Acuático Umia e pola calle 6 a Carla Caramés do Club Natación Cerceda. Temos por aquí as marcas a batir para o campeonato nacional, para o campeonato de España. A marca a batir de cadete de primeiro ano é 1:21 e de cadete de segundo ano é 1:17. Imos ver se son capaces, se son quen as deportistas de batir, de conseguir esa marca mínima para o Campeonato de España de Caldas. Imos ver tamén como quedan. Vemos ese buceo do Club Acuático Umia que venceu, deportistas que veñen de vencer e batir ese récord galego estratosférico no 4x50 aletas. Vemos moi destacada a Claudia Ribeiro por parte do Acuático Umia, baixa moi lonxe, baixa casi a 10 metros. Isto é o que sempre lle pedimos, sempre se lle pide aos deportistas baixar o antes posible. Sae
en 32, atención ao tempazo que pode facer se aguanta a deportista do acuático Umia Gabi, sair en 32 a esta categoría, moi boa marca, non? Sí, é moi boa marca romper esa superficie, ademais de, como dixeches, baixar casi aos 10 metros. Xa están aí as deportistas no volteo, vai en primeira posición Claudia Ribeiro, seguida moi de cerca de Gabriela Paulos. Veremos como vai isto, porque, como decíamos outras veces, Gabriela ten esa ventaxa que está aproveitando, non? Que vai mirando para Claudia, sírvelle, como decíamos, de liebre. Chega a primeira posición Gabriela Paulos cun tempo de un 20, chegou en segundo lugar Claudia, que lle costou un poquinho acabar, un 24, un 25, vamos a ver a repetición agora. En todo caso, arriscou moitísimo, neste caso, a deportista do Umia, arriscou cun paso moi forte, cunha saída moi forte de 32. Evidentemente nesta prova pois hai que moitas veces ter cuidado, bueno, non, é dicir, a estrategia de cada un, sabe a cada un, pero evidentemente o segundo 50 de remolque é terrorífico, non? Sobre todo para as pernas, para eses cuádriceps, verdad, Gabriel, que a veces imos remolcando nese 75 metros e non sentimos absolutamente as pernas para nada. Isto foi un pouco que lle puido pasar quizáis a Claudia, que levaba unha gran ventaxa, en todo caso, gran remontada de Gabriela, e vamos ver ese tempo, vamos a ver esas seguintes dúas series, terceira serie, Gabri. Xa temos a chica da terceira serie, temos a, pola calle 1, Alexia Carvajal, do Club de Salmento Estrada, na calle 2 a Sara Puñal, do Club Salmento Socorrimo Carballo, na calle 3 a Jimena Rodríguez, do Club Salmento Arteixo, pola calle 4 a Catalina Área, do Club Salmento Vila García, pola calle 5 a Julia Varela, do Club Salmento Socorrimo Carballo, e pola calle 6 a Mariña Rodríguez, do Club Salmento Vila García. Arranca esta penúltima serie, onde xa hai tempos importantes por debaixo do 1.20. Vemos como xa a deportista do Salvar, Jimena, sale en primeira posición. Bueno, xa podemos decir que isto vai moi rápido, Rubén. Poden ir, isto pode cambiar en 5 segundos de prova. Xa se unen aí para buscar o maniquí. Vamos a ver ese paso das deportistas en 34-35, moi bo paso, moi boa saída. É unha saída bastante boa. Vamos a ver en canto remolcan, se consiguen baixar deses 45 segundos nese segundo parcial. Con eses segundos 45 segundos feito no parcial conseguirían esa marca mínima que estamos aí desexando. Vamos a ver ese último paso. 2.75, vemos ese final, los últimos 15 metros. Parece que remonta posición Catalina Area. Ahora acaba moi forte Jimena, de novo cun final espectacular como que tivo antes en combi. E vai gañar un 1.20 Jimena, un 1.22, 1.23, un 1.23 máis para o resto. Un 22. Llegaron casi todas las deportistas, Alexia, Sara, Catalina, Julia y también Mariña. Vamos a ver esas mínimas, van a andar ahí. La mayoría son deportistas de 2018, hay algunas también de 2019. En todo caso, muy bons tempos para ser xa a terceira prova da mañán, para levar varios relevos y para levar toda esa atención que levamos. Gabi, vamos ahí de novo, vamos de novo espectáculo, vamos de novo a ver esta última serie, vamos a ver de novo que é capaz de facer Lidia Boy, que é capaz de facer Sarai, que é capaz de facer Carolina Pizzacatro. Vamos a recordar o resto de deportistas. Ven a dar na 2 Lucía Añón, Polo Laracha, na 3, perdón, na 1, na 2 Sarai Puga, do Sisca, campeona hoxe en obstáculos, subcampeona en combinada, na 3 Lidia Boy, favorita nesta prova, na 4 Carolina Baliño, moito ollo a esta deportista do Club Salmento Estrada, na 5 Xiana López do Sada e na 6
Raquel Suárez. Gabri, apostamos aquí? Apostamos? Eu creo que a aposta está clara, non? Eu creo que o triunfo vai ser para Lidia, por decir así, record woman galega, co tempo de 1:07, feito aquí nesta piscina na casa de Cala de Reis en diciembre do ano pasado. Gabi, así non apostamos nada porque eu tamén apostei por Lidia. Isto non é apostar, hai que apostar forte. Pero neste caso, bueno, vamos a ver ese primeiro 50 como sempre. Sarai con moita forza pasa en primeiro lugar con 11 altos, 12. Vai bastante destacada. Sarai ahora remonta nese buceo increíble. Aquí bucean o 50, bucean todos as deportistas. Ollo que duelo entre Carolina, Lidia. Sai primeira Lidia con 28. Ollo Lidia que lle costa un poquinho poñer o maniquí. Ven, atención ahora a ese duelo. Aí están as tres deportistas. Vemos aí xa a Lidia aproximándose aos últimos 25 metros e como decíamos Rubén, en primeira posición vemos a Lidia Boy, en segunda posición a Carolina Baliño, en terceira posición a Sarai Puga por parte do Sisca. Segue aí a super deportista galega Lidia Boy, xa pasa do minuto, vamos a ver porque pode batir o seu propio récord, escápaselle por un pouquiño, fai un tempo de 1:08, Carolina un tempo de 1:10, Sarai un tempo de aproximadamente 1:11. Sí, eu collinlle a Lidia, bueno, igual tamén queda na casa, collinlle un 7:50, en todo caso vai estar moi cerca dese récord galego, dominou prácticamente 75 dos 100 metros a deportista caldense, segundo ouro da xornada, terceiro con ese relevo espectacular e por certo tamén noraboa, falamos dela, de Carolina Baliño, espectacular, 1:10, baixando o seu tempo, mellorando o seu tempo, prata para a deportista do CNS e bronce foi Sarai, que tamén terceira medalla individual para a deportista do Sisca. Vamos a la Gabri coa 5 series masculinas, vamos a la primeira. Comezamos con esta serie cadete masculino do CERREMO que marquí con aletas. Pola serie 1 teremos na calle 1 a Xoel de Besa do Club Acuático Umia, na calle 2 a Samuel Valdomir do Club Somente Socorrismo Carballo, na calle 3 a Xurxo Vázquez do Club Acuático Umia, pola calle 4 a Kevin Pallas do Club Sarmento Socorrismo Carballo e pola calle 5 tamén un compañeiro do Sisca, Manuel Mata. Pitido inicial de salida desta prova cadete masculino, donde xa podemos falar, Rubén, do que decíamos a semana pasada, non? Dese tipo de atletas que hai, dependendo da persona, non? Se temos, necesitamos moita máis frecuencia, se temos moita máis potencia de patada, vemos como, por exemplo, o deportista que vai máis orientado na calle 2, Samuel Valdomir, leva unhas aletas, as míticas Cresi, ideales para se ter moitísima frecuencia. Por exemplo, o deportista da calle 5, Manuel Mata, leva esas famosas aletas na Jade, que son moito máis anchas e máis cortas, non? Para xente que ten moitísima máis potencia de pernas, eso é o que a cada un nos aporte melloras. Sí, Gabi, ti na tua época usabas as Nallade, que usabas nesa época de cadete na que xa despuntabas moitísimo? Bueno, en cadete de primeiro, aínda as Nagade aínda non estaban, aínda non apareceran, pero é verdade que eu fui un dos grandes afortunados que, bueno, fui capaz de conseguir unhas falando por amigos, a verdade é que se nota un montón a diferencia. Que gaña esta serie Kevin Pallas do Sisca. En segundo lugar van a acabar Xoel de Besa. Pode mellorar moitísimo o seu tempo e tamén Xurxo Búa. Ahora chega Samu Valdomir,
tamén é Manuel Mata. Todos melloran o seu tempo varios segundos. Noraboa. Isto vai rápido. Temos que ir a comer pronto. Recordamos, polo momento non hai cambios. Mantense esa segunda sesión para as 4:30. Quecemento ás 3:30. Vamos a con esa segunda serie, Gabi. Nesta segunda serie tenemos pola calle 1 a David Lema do Cruzamento Socorrismo Carballo, na calle 2 a Antón López do Cruzamento Acuático Pontevedra, na calle 3 a Jos Cascón do Cruzamento Vila García, na calle 4 a Xavier Casal do Club Natación Sarmento A Estrada e na calle 5 a Joel García do Club Sisca. Vamos alá con esta segunda serie. Vamos a recordar, hai un tal Gabriel Rodríguez Colferai do Sisca, non o conozco de nada, non sei quen é, que ten un récord absolutamente estratosférico de 59-25, mi madriña, 59-25 con aletas de plástico, feito en 2019 aquí nesta prueba de piscina no Campeonato Galego de 2019. Gabi, non sei se te acordarás deste 59, pero vamos, é como para acordarse, non? En todo caso, un récord que vai a quedar tamén, eu creo que tamén vai quedar unhas temporadas aí, Gabi, pode estar tranquilo. Eu creo que ese récord, creo que era feita a primeira vez que alguén un cadete en Galicia baixaba do minuto. Tempo espectacular, e aí cando estamos vendo xa esta segunda serie, na que destaca un poquinho neste caso Xavier Casal do CNS. Baixada, recollida, vemos aí as recollidas do maniquí, e saída en 34 segundos, e ahora vemos de novo aí, Gabi, as dúas maneiras de remolcar, non? Xa vemos ese por parte do deportista da calle 4, Xavier Casal, o arrastre á espalda por parte do deportista da calle 2, Antón López, do Club Sapo, ese mellor, o que decimos que é mellor arrastre non? Arrastre que se emprega nas categorías absolutas, e vemos como lle está sendo eficiente, non? Está chegando xa os últimos 10 metros, perseguido moi de lonxe polos deportistas da Estrada e do Sisca. Chega o deportista Antón López da calle 2 nun tempo de 1:17. Pola calle 5 chega o deportista do Sisca nun 24. En terceiro lugar, o deportista da Estrada. Melloras notablemente xa de tempos de 1 e incluso 2 segundos. Temos xa na segunda serie. Eu non sei o que nos esperará na seguinte serie, Rubén. Vamos alá con esta serie 3. Temos aí preparados aos deportistas. Vai na pista 1 Roi Paz do Umia, na 2 Roi Loureiro do CNS, 3 Diego Pena Sada, 4 Álvaro Lavandeira Sisca, 5 Brais Pensado do Sisca tamén. Tempos acreditados aquí entre o 1:19 de Diego Pena e o 1:23 dos deportistas das pistas laterais, Roi Paz e Brais Pensado. Non sei como eran aquí as mínimas, Gabi, vamos a consultar un momentiño. Témolas por aquí, a mínima, en este caso, 1:20 para cadete de primeiro ano, é dicir, deportistas nacidos en 2009, e 1:14, menuda rebaixa dun ano para outro, a mínima para os deportistas cadetes de segundo ano. Vai arrancar xa a terceira serie deste 100 aletas. Vamos alá con esta terceira serie xa de gran rivalidade de tempos xa por debaixo de 1:20, deportistas que xa bucean casi os 25 metros, pasando en 12 segundos, increíble pase. E xa vemos por parte do Club Sisca na calle 4, Álvaro Lavandeira, que toca a cabeza do maniquí
e nuns asombrosos 25 segundos. Moi bo pase, moi perseguido tamén polo deportista da calle 2, Roi Loureiro, polo CNS. Tremendo pase, Gabri, tremendo pase deste primeiro 50 por parte de Álvaro Lavandeira, que vemos que aguanta moi ben esa primeira posición. Vai a fazer ese pase de 75 metros en 50 segundos, vai a conseguir mínima. Bueno, algo tiña que pasar, iba a decir, tiña que pasar algo para non conseguila. Tivo problemas con Maniquí. Vemos a remontada ahora de Brais, pensado pola pista inferior, pola pista 5, acaba moi ben. Levan un tempo dun 10 ahora. Teñen que facer un 14, un 20, neste caso un 16 para Brais, un 18, creo que mínima igual para Álvaro, a pesar do que lle correu aí. Tamén chegan Diego e Roy, e ahora Roy Bugallo con un 26. Vemos aí saludos de Sandra Villaverde, saludos desde Carballo, menudas máquinas que hai por Caldas de Reis, sorte a todos. Tamén vemos máis ánimos aí, vemos a Manuel Amado, grande, un crack, do Virsal, noraboa pola retransmisión, espectacular, con uns comentaristas de nivel, a todos os deportistas Lume Rapaces, un saludo tamén para o Virsal, ese club máster de nova creación que están dando moita guerra, xa nesa categoría de rapaces maiores, como digo eu sempre, Gabri. Vamos alá con esa Serie 4. Xa temos preparados os deportistas da Serie 4. Na calle 1 temos a Iker Gómez do Club Natación Samento Estrada. Na calle 2 a José García do Club Samento Arteixo. Na calle 3 a Nicolás Baños do Club Natación Samento A Estrada. Na calle 4 a Diego Rodríguez do Club Acuático Omia. E pola calle 5 a Andrés Carballeda do Club Natación Samento A Estrada. Pitido inicial desta penúltima proba, salen todos moi ben, Rubén, con ese subacuático de 20 metros, incluso algún de 24. Bueno, veremos se decide aquí tamén o podio, non? Como decíamos antes, todo pode saltar sorpresa e sobre todo a ver se vemos algunha mínima nacional máis. Isto queremos ver esas mínimas, recordamos, un 20 para Deportista de 2009, un 14 para Deportista de 2008, vamos a ver qué tal, arrancan ese segundo 50, moi ben, José Francisco do Salvar, tamén Andrés Carballeda, síguenos Diego do Umia e Iker por arriba das imaxes na pista 1, vemos ese momento crucial, 2.75, bo cambio parte de todos. Vai en primeiro lugar e vai a gañar esta serie o deportista do Salvar, José García Iñán. Vamos a ver canto tempo fai, un 10 leva, vamos a ver, un 13, victoria para José Francisco, un 16 para Carballeda, un 19 para o resto de deportistas. Eu creo que hai unha mínima por aí máis. En todo caso, vamos a tomar como referencia o tempo de José Francisco do Club Salvar de Arteixo, outros clubes que se crearon alá polo ano 2005-2006, que me perdoe aí Borja se é un ano antes ou un ano despois, pero bueno, un club que sempre tivo uns grandísimos deportistas, actual club campeón galego da categoría absoluta. Veremos que fan a semana que ven. Creo que van a pelexar, polo que escoite por aí, van a pelexar de novo por ese campeonato. Vamos a tomar como referencia, decíamos, o tempo de José García Viñando, Salvar un 13. Vamos a la última serie. Temos xa nesta última serie decisiva do podium do campeonato galego. Temos grandes encontros con nomes xa moi conocidos. Na calle 1 temos a Anxo Touriz do Club Samento Vila García. Na calle 2 a Luis Negreira do Club Samento Acuático Laracha. Na calle 3 a Juan Martín Rodríguez do Club Samento Laracha. Pola calle 4 a Mario Chacón do Club Samento Sada. E pola calle 5 a Giago Lema
do Club Salmente Socorrismo Carballo. Aí sale a última serie deste 100 remolque de manequí oletas cadete masculino. Salen moi fuerte en xeral todos os deportistas. Volteo dos 25 metros. Vamos a ver, parece que case todos van bucear os 25 metros. Vemos que o deportista Juan toca a cabeza do manequí en 24 segundazos. Sube moi boa recollida dos dous deportistas do Club Sal. Vamos a ver, Rubén, se temos un podium, primeiro e segundo do Club Sal, pero está moi seguido polo deportista Mario Chacón, desde moi cerca. Aí vai Juan Rodríguez na dianteira, na cabeceira, seguido do deportista Luis Negreira tamén do Sal, perseguido por Mario Chacón. Veremos, Rubén, porque vai facer un auténtico tempazo. Chega Juan en un 7, en segunda posición chega Luis Negreira, en terceira posición Mario Chacón polo Club Salmento Sada. E Anxo Touriz chegou en cuarto lugar con un 13, Iago Lema un 15 do Sisca en quinto lugar. Tremenda serie, Gabri, tremenda, todos mellaron tempos, espectacular esta última serie, por suposto mínimas para ese campeonato de España. E vamos xa ca última proba, quedan exactamente 3 series, unha serie infantil e 2 series cadete para poñer o broche a esta primeira sesión e irmos todos e todas a comer. Temos ese primeiro relevo socorrista mixto infantil, van a dar na pista 1 o acuático Umia, na 2 o Sisca, na 3 o CNS, na 4 Vila García, na 5 Sal e na 6 o Salvar. Relevo 4x50 socorrista mixto, 2 mulleres, 2 homes. Que teñen que facer aquí, Gabi? Bueno, este é un relevo que se implantou o ano pasado a nivel galego e nacional, un relevo no que o primeiro relevista debe nadar os 50 metros libres, o segundo relevista debe nadar os 50 metros con aletas, coller o maniquí que está sumerxido na parede, darllo e levantarllo ao terceiro relevista, que terá que fazer a posta máis dura, non? Que será de un total de 50 metros remolque de maniquí sin aletas. O cuarto relevista terá que fazer a posta decisiva, non? Aos 50 metros remolque, pero esta vez con aletas. Sí, un dos relevos realmente espectacular, que es, como ben dicías, Gabi, leva un par de anos con este deporte, que lle dan moita máis visibilidade a este deporte e que son realmente pois espectaculares, porque, bueno, evidentemente, os clubes teñen que sacar as mellores estrategias, os mellores deportistas. É moi difícil conxugar a 2 deportistas homes, 2 mulleres na categoría que poidan facer estas cousas tan diferentes, e tamén, sobre todo, ese 50 rescate que decías antes, que é absolutamente terrorífico, esa terceira posta que imos a comentar, e vamos ver ese relevo mezclado entre homes e mulleres. Vemos as estrategias diferentes, vemos, ímolo ir comentando agora, Gabri, algúns de clubes sacan a rapaces no primeiro 50, outros clubes sacan rapazas, estrategias diferentes, tamén tendo en conta cada club pois o que ten, non? Evidentemente, cada club ten que intentar, sobre todo nesa terceira e cuarta posta, as postas de remolque, pois ter xente solvente, xente que aguante eses 50 metros, e vamos a ver como se desenvolve. En primeiro lugar o Umia na pista 1 con Saúl, seguido do Sisca, moi seguido polo Sisca. Vamos a ver esas saídas e vamos a ver esa segunda posta tamén. Moita atención e moito ollo aquí, Gabi, de novo nos cambios. Houve varias calificacións antes por salidas anticipadas. É moi importante
Pois sempre só agardar aquí ao deportista que está na auga, toque a parede para saltar. Vemos xa aí o Sisca moi destacado e agora a clave que vai ser este remolque de maniquí sen aletas, Gabri. Sí, este remolque no que se poden rascar máis segundos, sacar moita máis diferencia co resto dos participantes, no que o Club Sisca por parte da grandísima Marta Iris vai en primeiro lugar, moi seguido da deportista do UMIA que lle vai recortando metros, tamén moi seguido por un deportista do Club Salvamento Vila García. Xa temos aí a deportista do Sisca dando o volteo, 25 metros de sufrimento para ela, 25 metros de sufrimento tamén cos outros deportistas, tanto do UMIA, do Vila García, do CNS, do SAL e do Salvar. É terrorífico este 50, está me doendo a min de velo, Gabri. Recordamos, 50 metros de remolque, para que se faga unha idea a xente que está vendo, a prova que temos a tarde 50 rescate, que é 25 nado e 25 remolque, pois isto é remolcar 50 metros só, é absolutamente terrorífico. Vemos aí como cambia o Sisca en primeiro lugar, segundo para o Vila García e vamos ver o UMIA si consigue esa terceira posición. Vamos a verlo. Arranca, costa un poquinho, arranca primeiro o Sal. En terceiro lugar, vamos a ver ahora, estamos vendo no último 25 o Sisca moi destacado, vai a gañar a prova o Sisca. Vai a gañar o Sisca, vai a ser ouro, prata vai a ser para o Vila García. Vamos ver o bronce, si é capaz o Estrada de coller o Sisca, se UMIA é capaz. Victoria para o Sisca, 3-0-0, prata para o Vila García e agora atención, bronce para o Sal, cuarto posto CNS. E quinto, Acuático UMIA. E chega ahora en sexto lugar o Salvamento Arteixo, Gabri. Gran carreira para os deportistas do Club Sisca, que, bueno, dicimos, podemos contar o récord galego que posuía tamén o Club Sisca do ano 2020, fai 2 anos, tamén nesta piscina no Campeonato Galego, cun tempo de 1:57:40. Bueno, estes rapaces, o bonito desta idade é a espontaneidade, non? Temos aquí a compañeros do Sisca preguntándolle a Gabri se están falando ben, se está falando ben deles. Xa lle dirán os pais na casa se están falando ben ou mal. Vamos a esta última prova, quedan 2 series e rematamos a xornada de mañán, primeira serie. Ahora vamos a categoría cadete, relevo. Vila García na pista 2, nadará na 3 o Sapo e tamén na 4 CNS. Relevo socorrista mixto. Despois quedará unha última serie e despediremos a conexión ata as 4:30, non sen antes agradecervos a todos e a todas que sodes moitísima xente que nos está vendo hoxe, a que está seguindo este deporte. Gabe, verdad que o día tamén está para eso un pouco. Estamos vendo que chove, que fai frío, está un día pois para estar en calquera dos 5 bares cafeterías de Caldas que están retransmitindo en directo, ou tamén desde as casas, os que estades máis lonxe, non vos achegastes hoxe ata Caldas, pois gardade café, gardade, bueno, que sexa, vamos a decir, nada que horario infantil para a tarde, que nos queda unha tarde de absoluto espectáculo. Imos ter a proba de super socorrista, tanto 200 como 100, imos ter a proba rápida o 50 rescate, imos ter 2 relevos máis e ao final coñeceremos e daremos en directo, como outro día fixemos dende Cerceda, o club campeón galego, mellor club de Galicia nas categorías infantil e cadete, Gabi. Sí, daremos pola tarde ese club tan ansiado campeón galego
mentre xa se están preparando os deportistas. Recordamos, pola calle 2 do Club Salmento Vila García, pola calle 3 do Club Acuático Pontevedra e pola calle 4 Club Natación Salmento a Estrada. Vemos que aquí xa a estrategia como decía, a estrategia é tirar os 3 chicos primeiro, van a ir tamén, polo que vexo Rubén, as 3 chicas segunda. Gran pase está facendo o primeiro de 25 o nadador do CNS cun pase de 14 segundos. Moi bo pase para este deportista, seguido polo deportista do Club Sapo. Salta xa as segundas relevistas de esta prova de relevo socorrista mixto. Gran diferencia lle sacan as deportistas do Club Salmento a Estrada, seguidas tamén de cerca pola Club Natación Salmento Vila García. E vamos a ver aí o que comentábamos antes, ese terceira posta. Vemos que a persoa, a deportista que vai en segundo lugar, ten que baixar, subir o maniquí e darllo a terceira, que ten que remolcarse os 50 metros. Aí vemos, creo que de Carolina por parte do CNS, que vai remolcando con moita potencia. Carolina que foi prata antes nos 100 aletas, aumenta esa diferencia. Vemos moi bo xiro, vemos que non é nada fácil dar o volteo con ese maniquí que pesa aproximadamente uns 60 kilos. Volve ca mesma frecuencia da ida. Carolina non baixa para nada a frecuencia de patada, algo moi importante para manter a distancia. Aí vemos en imaxes a deportista estradense vai a darlle ao seu compañeiro o último relevo, é o máis importante, o maniquí. Aí arranca con ventaxa CNS. Vemos ahora o cambio do Vila García, o vai facer agora. E vemos tamén agora, vamos ver tamén o cambio do Salvamento Sapo, do Club Sapo de Pontevedra. Aí o temos, e agora vemos a ver en primeiro lugar xa nese último 25, nesa parte final, o CNS. Vamos a apuntar o tempo que van a facer para ter en conta na seguinte serie. Aí vemos finalizando, remolcando moi ben, collendo aire cada 3 brazadas o deportista estradense, que vai a facer un tempo de 2:46. Vamos a anotar isto, deixame anotar isto, Gabi, e tamén ese 2:52 do Vila García en segundo lugar. Chega tamén agora un aplauso para eles, Club Histórico. Aí siguen dando callo, 3:06 o Club Salvamento Pontevedra Sapo. Bueno, vamos a ver ese 2:46, Gabi, a ver si dá para pelexar polas medallas. Sí, ese 2:46 que, según os tempos acreditados polos clubes, nas listas estaría en primeira posición, detrás do Sasa e do Sisca. Veremos a ver que pasa nesta última proba da mañán. Xa queda a última serie, a segunda serie deste relevo socorrista mixto. Están xa os deportistas preparados. E teremos pola calle 1 ao Club Salmento Arteixo, pola calle 2 ao Club Salmento Acuático Laracha, pola calle 3 ao Club Salmento Sada, pola calle 4 ao Club Salmento e Socorrismo Carballo e pola calle 5 ao club local, o Club Acuático Umia. Última proba da xornada de mañán nesta piscina Antía García Silva, que recordamos, Antía campeoa do mundo no ano 2018
récord do mundo cun tempo de 52 segundos, se non recordo mal, nesa piscina de Australia. Gran emoción para o salvamento galego español, eterna galardonada, non, do salvamento galego. Sí, Antía, que aproveitamos para saudar, a ver si se chega hasta a piscina, falamos un anaquiño con ela pola tarde. Antía que sigue, bueno, supoño que nesa casa xa deben de ter non unha habitación, senón dúas, Gabri, para tantas medallas e tantos trofeos. Este ano sigue co seu periplo no do trofeo de distancias cortas 3 de 3. Ahora vamos a ver que tal a semana que ven unha pequeniña lesión, pero bueno, no galego evidentemente vai a estar arriba en todas as probas. E aí sigue a, bueno, a deportista baluarte, digamos, a gran deportista do acuático Umia, unha deportista formada aquí, nacida e formada en Caldas, un exemplo para todos os deportistas de que sí que se pode, de que se poden conseguir os obxectivos e os soños. E aí a temos, a ver si podemos falar con ela un ratiño pola tarde, mentras arranca esta última serie da mañán. Con esta serie daremos finalización a primeira sesión deste campeonato galego infantil cadete. Vemos que saen fortísimos polas series centrais o Salvamento Sada e o Sisca. Tamén seguidor moi de preto polo Sal na pista 2. Pouquiño máis atrás o Salvar e o Acuático Umia. Menudo pase 31, acaban de pasar os deportistas, os 50 libres. Moi bo parcial. E vamos a ver como se desenvolve esta segunda parte. Recordamos, a segunda posta é a de nadar ou bucear 50 metros con aletas. Vamos a ver. Moi destacada, estamos vendo moi destacado Sisca, que ahora mesmo vai a darlle o maniquí ao terceiro deportista. E agora, en segundo lugar, eu creo que chega o Umia. Aí arranca con moita forza o Acuático Umia. Terceiro lugar para o para o Sal. E vamos a ver como se desenvolve estas últimas dúas postas, Gabri. Moi diferenciado o Club Sisca nesta terceira posta, tamén moi seguido polo Club Acuático Umia e polo Sal, que veremos esta última posta do Club Acuático Umia, onde veremos a plurimarquista galega Lidia Boi remolcando eses últimos 50 aletas, e teremos, habrás pensado, tamén nese duelo, tamén con 50 aletas. Veremos. Toca ahora o deportista do Sisca. Sai o deportista tamén do Sisca loitando por esa medalla de oro de campeóns galegos. Sai tamén o Sal e o Umia. Vemos aí en imaxen o deportista do Sisca xa dando volteo para os últimos 25 metros. Gran posta tamén para o Sal e sobre todo para Lidia Boi, que recorta un montón de metros ao deportista do Sal e do Sisca. Vamos a ver, porque o Sisca vai se impoñer nesta prova pola calle 4. Temos un tempo de 2:36 do Club Sisca, un tempo de 2:40 po Sal e un tempo de 2:41-42 po Club Acuático Umia. Vemos que o récord galego o tiña o Club Sal cun tempo de 2:39 de fai 2 anos. Pois aí foi o ouro, a prata e o bronce neste último relevo, Gabri. Mentre nos mandaba un último comentario narrando un mitazo, non sei se vai por ti, se vai por min. Espero que eso vaya por min, Gabri, que tamén de mito de vello. Eu son de vello e ti eres de crack. Os dous somos bastante mitos e vamos a facer agora é ir a comer, sobre todo o máis importante, Gabi, non vamos a falar absolutamente nada na comida con nadie para ter esa voz preparada e lista para a tarde. Vamos a despedir aquí esta primeira sesión. Vanse cambiar os rapaces e rapazas todos. Vémonos en 3 horas, poquinho menos de 3 horas, ás 4:30, Gabi.
Pois nada, hasta agora, hasta a segunda xornada tarde, que nos depararán estas probas do centro supersocorrista. Temos 2 relevos, tamén temos a proba de velocidade por excelencia, do salvamento, non? Aos 50 arrastre. Moitas grazas por estar aí, vémonos a tarde. Chao. Ata a tarde. Está sendo unha competición moi dura. Exixe constancia, disciplina, fortaleza mental e non permite baixar a garda en ningún momento. Sigamos intentando superarnos a nós mesmos, ser mellores con nosos rivais, traballar coa base, dar pasos cara a igualdade. Sigamos sendo fortes co deporte, iso sí, sempre con sentidiño. Nos tempos da Covid, somos paixón e resiliencia. Somos o Deporte Federado Galego.